Bueno, boas noites a todos. Abrimos este pleno extraordinario do mes de xaneiro e, se lle parece, antes de empezar este pleno, guardamos un minuto de silencio. Onte hubo o que foi a primeira vítima a consecuencia da violencia machista en Galicia. Se lle parece, guardamos un minuto de silencio antes de comenzar este pleno. Pois, se lle parece. Moitas gracias. Empezamos, entón, o que é o pleno ordinario. O primer punto é a aprobación da acta do pleno extraordinario do 30 de decembro. Se hai algo que suxerir, ou se non, dámola aprobada por asentimento. O segundo punto é a aprobación, se procede, da revisión de precios de Viacua como consecuencia da aplicación do seu contrato, incremento de revisión de precios que non se transmite ao que é o particular e que ten que ver ca aplicación da fórmula que temos no contrato. Neste caso, é pasar de 0,405570 do primer bloque a 0,408879, e o total o segundo bloque de 0,16167 a 0,69. Entonces, os grupos que, en consecuencia, deberá preverse unha actualización que é do 0,0816. Se algún grupo desea intervir, señor Vilas. Ten a palabra, señor Pérez Barral. Ben, grazas, boa noite. Pois ben, este punto de revisión do prezo de Viacua normalmente chega a este pleno todos os anos. Que dicir que non saiban xa os veciños e veciñas con respecto a este servizo, que é fundamental, é un servizo público que debería xestionarse de maneira excelente, non? O servizo de abastecemento de auga debería ser un dos servizos que mellor deberán funcionar nun concello, posto que ten que chegar a todos os veciños e veciñas. Pois ben, vemos que cada ano Viacua presenta o seu, periódicamente, conforme establece o seu contrato, establece a suba anual do seu prezo. Porén, nunca vemos que faga as melloras necesarias que lles permitirían aos veciños e veciñas non ter que padecer cortes na suministración da auga potável, ou, por exemplo, que dicir que non saiba xa este concello das continuas roturas da rede por falta de mantemento ou porque non se melloran as infraestructuras. É dicir que vemos que Viacua cada ano sube a súa tarifa conforme a esa maravillosa fórmula polinómica, pero os veciños e veciñas de Ribeira non vemos mellorados os servizos e a calidade de abastecemento de auga que temos. Polo tanto, dende o BNG non podemos estar de acordo a favor desta proposta, non? Sobre todo tamén porque quero
animar ao goberno local a que faga as xestións oportunas para que nos momentos que é preciso pois que tamén se apliquen as cláusulas do contrato conforme se poida sancionar a empresa se non presta os servizos de maneira axeitada. Por poñer dous exemplos, non? Cantas veces se trouxo a esta corporación, ao pleno desta corporación, as melloras necesarias para facer na avenida de, pois, por exemplo, na Rúa Norte en Palmeira ou, por exemplo, na Rúa Fernández Bermúdez. Dúcias de veces. E, polo tanto, vemos que o suministro pois segue sen mellorarse, non? É por iso polo que o noso voto non pode ser favorable. Mais nada, moitas grazas. Gracias, señor Vil. Gracias, señor alcalde. Boa noite a todos. Boa noite ou boa tarde. Temos sobre a mesa a revisión de prezo do contrato de xestión do Servicio Público de Abastecemento de Auga e Saneamento para o exercicio 2020. Achéganse informes de intervención en Señeira Municipal e proposta de alcaldía que amparan dita revisión de prezos solicitada pola empresa Viacua SAU. Non consta dita solicitude entre a documentación. Os informes din que a proposta formulada é acorde ao disposto no prego de cláusulas administrativas do 28 de 9 de 2009. O señor interventor prevé unha actualización do 0,816%, a cal provocará un aumento do custe do contrato no exercicio 2020. O noso grupo non participou na adxudicación dese contrato, estimando que esta xestión do Servicio Público de Abastecemento de Auga e Saneamento debe ser municipalizado nun futuro próximo, o que suporá, ao noso entender, un incremento do ingreso corrente. Moitas gracias. Gracias. Polo PBB, señora Pousta. Gracias, señor alcalde. Moi boa tarde a todos e a todas. Ben, temos encima da mesa o punto de revisión de precios do contrato da concesión do abastecemento e saneamento da augas do municipio de Ribeira. Ben, por parte dos distintos grupos se comentaba aquí que estaban, bueno, pues en certos aspectos en desacordo. Señor alcalde, pola nosa parte xa na anterior revisión de precios, bueno, outra referido a esta cuestión, xa lle reclamábamos e lle insistíamos en que fixera fincapé co responsables da empresa en que estuveran atentos a todas esas actuacións que hai que levar adiante. Vamos a ver hoxe ao longo deste pleno como hai outros puntos que traen aquí a preocupación que teñen por cuestións de accesibilidade. E ben, pois, aproveitando que estamos nesta revisión de prezos, que a empresa solicita amparada ca lei, e amparada en ese contrato que ten adxudicado no seu momento e, polo tanto, está amparada por lei, vemos que en actuacións que fai esta empresa que deixa sin terminar con vallas atravesadas polas aceras e supoñen un elemento que cando non hai obstáculos en esas aceras, cando esta empresa se pon a actuar para solucionar algún problema, vemos como esas aceras se ven obstaculizadas moitos días e a veces semanas. Entonces eu creo que eso, señor alcalde, é cuestión de que dende o goberno local hai que estar encima. Hai que estar encima porque se evidentemente non poden cerrar esas aperturas de zanjas que teñen que facer para actuar e reparar a avería que xurda, si é certo que hai mecanismos que permiten, colocando algún tipo de chapa ou algo que non impida o tránsito de transeúntes ou de persoas que están desplazándose en sillas de rodas ou mesmo nais que van cos carritos dos bebés. Polo tanto, nós non nos vamos a opoñer a esa revisión de precios, pero nós, unha vez máis, volvemos a insistir en esa atención, por favor, que é necesario, porque de verdade que se está pendiente de eso, se evitan esos inconvenientes que se están ocasionando, moitas veces, eu non digo que sea
intencionadamente, pero sí, ao mellor, por descoido, porque acaba o turno e porque o seguinte turno non se encarga de ir a deixar as cousas como é debido, si esas cuestións están sucedendo. Polo tanto, eu creo que temos dereito a demandar que se cumpla un mínimo de calidades e con un mínimo de responsabilidade para evitar molestias e prestar un servicio de calidad aos veciños de Ribeira. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Pouso. Señora Sampedro. Boas tardes a todos e a todas. Pois estamos tratando neste punto, como ben dicían, a revisión dos precios do contrato de suministro e abastecemento de auga e recollida de augas residuais. E como ben saben, pois é a aplicación dunha fórmula que ven no convenio, que está recollida no prego de condicións e ademais así recolle tamén no contrato. Polo tanto, pois neste punto para nós, e como non pode ser de outro xeito, o máis importante pois sempre é o servicio ao veciño, que ese servicio mellore, que ese servicio sabemos que en ocasións pois non é o apropiado, pero seguiremos traballando, seguiremos estando encima para solucionar pois todos esos problemas, todas esas incidencias que poidan ser perxudiciais pois para os nosos veciños e para as nosas veciñas. O que non podemos negar hoxe pois é que o Pleno ten que cumprir con esa obriga do contrato, que é a subida que se materializa pois co IPC en esa actualización. Por parte do equipo de goberno, pois, incidir moito nesa preocupación, en esa insistencia que teremos coa empresa a hora de solventar todos os problemas. Simplemente dúas cuestións. A primeira que do señor Pérez Barral, que hai moitas das cuestións que dixo que evidentemente son eivas do contrato, é dicir, Viacua non está obrigada a cambiar o que é a red en este caso que produce abundantes roturas de fibrocemento polo polietileno, senón que simplemente está obrigada a reparalo. Polo tanto, é unha das cuestións que seguramente habrá que no futuro intentar solventar, porque en este caso ten certa indefensión o Concello que acaba facendo a obra cando a presión dos veciños é importante. Tamén recollo as palabras da señora Pouso. En este caso, por exemplo, estes días vemos que por unha falta de material na avenida de Ferrol leva unha semana aberta ali unha fochanca e nada teñen tapada. Entonces seguiremos intentando mellorar o que é a prestación do servicio desta empresa a través do seguimiento da misma. Se lle parece, pasamos a votar. Votos a favor da proposta da comisión do alcalde. Votos a favor. Votos 9 a 7. Votos en contra 2, abstencións 3. Queda aprobado a revisión de precios. O punto terceiro é expediente de enaxenación do antigo inmoble do Matadeiro. Bueno, o que evidentemente se trata, unha vez que está desafectado este inmoble, tal como foi a razón desa desafectación, que pudera entrar en pública subasta para que se poda levar a cabo pois o que eso implicaría. Simplemente ahora sería iniciar o procedimiento mediante poxa, ordenar a redacción de pliego de cláusulas administrativas particulares, a informe proposta da Secretaría sobre eles, dar conta do actuado a este pleno para que aproba o que concede, facultar ao alcalde tan ampliamente como en dereito sea posible para garantir a plena efectividade do acordo. Polo tanto, agora non directamente se está aprobando o que é ningún pliego, sino un paso máis, unha vez que xa se pode, unha vez desafectado este ben, e que pode ir a pública subasta. Polo tanto, os grupos que deseen intervir poden facelo. Señor Ferrón. Boa noite a todas e todos. Ben, xa como ben dicía o alcalde, pensamos isto é un procedimento que é continuación do proceso que se iniciou. En Suma Ribeira xa manifestamos de todas as maneiras, xa deixamos constancia de que non estábamos de acordo con este enaxenación, esta venta do que é o matadoiro municipal, pero eses argumentos xa foron expostos neste pleno e penso que neste pleno
vai haber temas importantes de abondo tamén para tratar, como para centrar os esforzos de acordo co tempo que podemos consumir. E, sin máis, pois, reafirmarme no que había antes, no que se dixo no pleno anterior, no pleno no que se tratou este tema, pero que entendo que é certo que isto é unha continuación dun proceso administrativo a resultas do obviamente democrático resultado das pasadas no pleno onde se tratou isto. Moitas gracias. Vázquez Cobas. Gracias, señor alcalde. Efectivamente, é un paso, creo que xa casi último, non, señor alcalde? O que é o informe do secretario e o pliego que permita unha subasta do inmueble se aquí hoxe se aproba. Ben, bueno, pois, como saben, nós levamos votado a favor en todo este proceso e tamén o imos a facer desta vez e o facemos coa certeza de que ao desprendérmenos deste ben patrimonial o noso Concello vai solucionar pois eivas que son moi importantes para nós nun servicio público que é fundamental, como é, por exemplo, o da biblioteca. E tamén creemos que tamén é importante que tamén se abre unha porta para solucionar a tan demandada sede do Club de Remo, onde se poida desenvolver, como temos falado algunha outra vez, a Escola Municipal de Remo, cuya construción pensamos nós que é urxente, e creo que se puxo de manifesto con estos temporais pasados, nas que vimos pois claramente pois inundacións, chuvia, en fin, intemperie, no sitio onde están actualmente facendo os adestramentos, non? Por iso tamén aproveito, señor alcalde, para decirlle que persista vostede nas xestións para conseguir a parcela que, en fin, da futura sede deste Club de Remo. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez Cobas. Señor Vic. Gracias, señor alcalde. Bueno, pola nosa parte, prosígase ca tramitación do expediente administrativo, sin máis. Moitas gracias, señor Mariño. Señor alcalde, aunque nuestro grupo ya se ha posicionado en más de una ocasión en este tema, queremos que quede reflejado una vez más en acta lo que hemos dicho en más de una ocasión, si no es de aquí, es en algún medio de comunicación. Recordar si parte del dinero invertido provenía de subvenciones, en ese caso decíamos que no se puede computar con inversión a Josoni. Hasta la fecha no se han expuesto razones de interés público que aconsejen su resolución. Recuerdo que aunque el servicio, el ayuntamiento, no está en las competencias obligatorias, no es razón para resolver anticipadamente. Recuerdo también, señor alcalde, que este grupo, y pienso que los servicios económicos que están aquí presentes, nunca han indicado que el servicio fuera un lastre a día de hoy. Vamos, a día de hoy creo que no existe ningún informe de intervención que así lo diga. Les recuerdo que puede ocurrir que el acuerdo con la concesionaria fuera o fuese más caro que continuar con el actual contrato. Comenté también alguna vez, en más de una ocasión, que podría ocurrir si la venta quedaba desierta, y vuelvo a recordar lo que era el artículo 44 de la Ley de Patrimonio de Galicia, que ante una desafectación necesitamos una memoria justificativa de la conveniencia o necesidad de supresión del carácter de dominio público del bien. Este partido solicitaría que se viesen todas las subvenciones a fondo perdidos de la instalación para no tener que devolverlas, y si hay alguna certificación que no existan estas subvenciones. En fin, en vista de todo eso, seguimos viendo, como más de una ocasión se ha dicho, y aquí por parte de una compañera de equipo también se ha dicho, que seguimos viendo esta operación como un auténtico pucherazo, y este partido seguirá, el Partido Barbanza Independiente seguirá muy de cerca el tema, y no descarta el Partido Barbanza Independiente ir a los tribunales si fuera necesario y conveniente para defender los intereses del ayuntamiento, de todos los vecinos y vecinas de Ribeira. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Señora San Pedro. Gracias, señor alcalde. Pois voltamos hoxe aquí co expediente do Matadoiro pois para proceder á súa enaxenación. Un servicio que sabemos que deixou de ser obrigatorio para os concellos e que dende 2012 está resentado pola empresa Josoni en réxime de concesión. Interés para nós, para este equipo de goberno, para o Concello, é pensar
na creación de emprego. Por aquel entonces empezaron a traballar unhas 12 personas. Hoxe, 7 anos despois, hai máis do triple. E ademais, pois, sabemos que se chega a un acordo, se chega a sacar adiante esta poxa, o número de empregos podería crecer ata os 100 empregos. Polo tanto, o que non queremos é renunciar pois a esa creación de emprego e seguramente a creación de emprego no noso concello, xa que seguramente pois ese servizo o levarían para outro lugar e perderíamos pois tamén ser un referente na contorna do sector cárnico e unha industria que ademais pois podería xerar empregos indirectos e industria auxiliar. Tamén quixera recordar que tamén como fixo o compañeiro Vázquez Covas que en febreiro do ano 19 a corporación xa tiña aprobado un inicio de expediente para resolver esta concesión e iniciar a desafectación. Tamén se había aprobado xa en novembro do ano 18 da que hoxe hai aquí 10 concelleiros que estaban por aquel entonces e aprobaron por unanimidade que de ser necesario aquel diñeiro resultante da subasta pois sería adicado á sede do Club de Remo Náutico de Ribeira, que ademais pois nós sabemos tamén que é tan necesaria e estamos traballando pois arreo para que poida ser pronto unha realidade. Tamén esa biblioteca municipal que creemos que é tan necesaria no noso concello. Pola nosa parte, pois seguiremos mantendo ese interés de crear emprego, de asentar poboación e de apostar pois porque a xente quede no noso concello. En canto ao tema das subvencións, tamén decirlle, señor Mariño, que o Concello no seu momento recibiu unha subvención da Diputación para levar a cabo ese servizo, para poder sacalo adiante. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora San Pedro. Vamos a ver as subvencións recibidas que fixo efectivas quen hoxe é alcalde, pois ascendían a 600.000 euros, vai máis alá de 5 anos do que é esa inversión e subvención e, polo tanto, eso vai a ingresar o que é engordar o que é o valor precisamente de precio de salida, é dicir, que o Concello vai a beneficiar directamente de esa inversión, non Josoni, senón o propio Concello no precio de salida, posto que un inmueble pois lle saleu 600.000 euros máis baratos. O señor Mariño puso encima da mesa o que é a lei de patrimonio e as condicións para desafetarse. Simplemente decirlle que o ben xa está desafetado, polo tanto un pouco seguindo o que son o refranero galego, tarde piaches ou volveste a piar fora de tempo. Dito isto, evidentemente, agora o que se pretende é unha subasta, é dicir, estamos a falar de un ingreso para o Concello cando menos de 1 millón de euros que poden servir para dúas infraestructuras, sobre todo cando pensamos que un matadeiro xa non é unha competencia que teña que prestar un ayuntamiento. Se isto leváramos por gestión directa como se levaba no ano 2000 ou no ano 90, pois tiña 3 empleados. Ahora estamos falando de máis de 30 empleados, estamos falando a intención de quen ten unha concesión de poder ampliar o que é precisamente toda a súa actividade económica, e para iso di que non lle é rentable o que é a vía da concesión e que ante iso podía optar por levar a empresa a outro lado e seguir aquí simplemente la concesión como matadeiro. Eu creo que todas as comarcas o que nos estamos peleando é por crear puestos de traballo. Se damos facilidades para que o Concello ingrese 1 millón de euros que poden servir para a biblioteca, que pode servir para o que é o Club de Remo, e se crean 70 puestos de traballo en vez de irse para Dodro, donde precisamente Josoni comprou a antigua Campiñas de Laíño, eu creo que o negocio para o Concello é redondo. Polo tanto, se ten que acabar nos tribunales, usted sabrá como dedica os cartos que cobran do Concello, se os quer dedicar a abogados e a leválos. O que teño ben claro é que todo o que se está facendo aquí é cos informes xurídicos e técnicos oportunos, e a partir de aí, pois cada grupo que leve o que é a política ao terreno que máis lle guste. Se o seu é o xuzgado, pois empezamos unha nova etapa que nunca había vivido o Concello de Ribeira, pero bueno, tampouco é de extrañar vendo o que estamos vivindo. Dito eso, pasamos a votar o que é o expediente de enaxenación do antigo matadeiro, ca adopción dos acordos que veñen explicitados. Votos a favor.
Votos en contra? Pois queda aprobado por 9, 4, 13, por 8 votos en contra. O seguinte punto é actualización do canon derivado da modificación do contrato de recollida de limpieza viaria e xestión do punto limpio. Bueno, vamos a ver, por explicarlle un pouco aos ciudadanos, os grupos sábeno perfectamente. Fai meses se aprobou unha modificación do contrato con Recolte que incluía unha inversión para facer o que é dentro do punto limpio unha planta de transferencia. En aquel momento, pois, o período de amortización para que acabara ese período coincidindo con cando acaba a concesión en aquel momento a Recolte era de 10 anos e medio. Lógicamente, en estes momentos non se levou a cabo esa inversión. Recolte lle pasou o que son os seus dereitos asumidos tamén por escrito a Urbaser de todas as súas obrigas, entre elas, lógicamente, figuraba isto. Que ocorreu en este tempo? Pois que en vez de quedar 10 anos e medio para acabar esa concesión, quedan pouco máis de 9 anos. Por lo tanto, hai que reformular o que é eso, se o queremos facer coincidir co final da concesión. En este caso, que significa para o Concello? Pois, bueno, por unha parte, saben que había 40.000 euros que tiñan que ingresar no que é nas arcas municipales, que se van a dedicar precisamente a reducir a cantidad final. Con eso se reducen dunha forma sustancial o que son os intereses que tiña que pagar o Concello, e por outra parte, pois o que se reduce é o período de pago de 10 anos e medio a 9 anos e medio. Con todo eso, cal é a diferencia? Pois que o Concello, facéndose como ben ano e medio antes, tería, digamos, que incrementar o pago a Urbaser, en este caso, en 60 euros, me parece que son mensuales. Co cual eu creo que o negocio para o Concello é bo, porque simplemente, volvo a repetir, aforramos unha cantidad importantísima de intereses, adiantamos un ano, e bueno, non significa, digamos, unha cuantía en todo caso significativa para este Concello, e canto antes podan facer a planta de transferencia, antes empezará o Concello a poder aforrar cartos e tamén a poder distribuir o que é as horas de recollida do lixo de unha forma máis eficiente e eficaz. Por lo tanto, os grupos que deseen intervir, señor Pérez Barral. Ben, pois moitas grazas. Pois neste punto, case o mesmo que con Viacua, non? Compre lembrar que desde o BNG sempre fomos moi críticos coas fórmulas que utilizan as grandes empresas para poder actualizar canos, os seus contratos coa administración pública, porque sempre son as que gañan, señor alcalde, nunca é a veciñanza a que sae beneficiada neses contratos, non? Por iso tamén é tan importante que o servizo se preste de maneira municipal, porque ademais de supoñer un aforro considerable de custes, pois tamén implicaría que o modelo pois é moito máis favorable para a veciñanza, non? Eu quería lembrar tamén que o BNG xa foi o único grupo desta corporación que votou en contra cando en 2015, a 15 días das eleccións municipais, vostedes blindaron o contrato deste servizo público. Blindárono por 22 millóns de euros, e o BNG foi o único que votou en contra. Polo tanto, este servizo que nós non é o modelo que defendemos, vostedes ben saben que nós defendemos un modelo de reducción de residuos, reciclaxe e tamén promover a compostaxe dos residuos orgánicos. E tamén somos tremendamente críticos coa actuación que está tendo o goberno, tanto agora como tamén antigamente con Urbaser, porque sabemos que no pasado Urbaser foi unha empresa que non prestou un bo servizo. E iso reflíctese nas dúcias e dúcias de queixas veciñais que viñan a este pleno durante anos. Este grupo municipal do BNG durante anos estivo traendo queixas dos veciños e das veciñas con relación á recollida de lixo e tamén da limpeza viaria. E, polo tanto, este modelo que hoxe pretenden pois seguir mantendo non é
o do noso agrado, non? Pero que non é que non só sexa do agrado do BNG, senón que tamén os veciños e veciñas non están contentos con este modelo, non? En base a esas queixas e tamén por rigurosa responsabilidade coa veciñanza, nós non podemos votar a favor desta actualización do canon de Urbaser, non? Mais nada, moitas grazas. Gracias. Quizá por seguir informando aos grupos que non me expresei igual de todas as consecuencias que votamos, en caso de que non salga a favor, o que queda vigente é o acordo anterior. É dicir, en vez de pagar ese ben en 9 anos e medio, vámoslo a pagar en 10 anos e medio, solo aforrando 60 euros e con esas consecuencias. É dicir, que non ten o único, hai unha oferta que desde a propia intervención e desde o propio Concello se considera interesante porque é un aforro para o Concello. Quero decir que o feito de que hoxe non se aprobe, o único que significa que o acordo que queda vigente é o que tiñamos fai un ano. É dicir, o que pasa que en vez de acabar no período de concesión, cando volvamos a sacar, se se saca a concurso, haberá que amortizar a nova empresa ca cantidad que quede pendiente. Por lo tanto, bueno, quizá esa explicación me faltaba cando din a primeira das miñas intervencións. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista, vista a documentación anexa ao expediente, solicitude de Urbaser, informe de intervención e proposta da alcaldía, imos a votar a favor da actualización do canon presentado pola empresa Urbaser, xa que é a máis beneficiosa para o Concello. Como ben sinala o señor interventor no punto 4 e no punto 6. Coa realización das plantas de transferencia e os descontos a realizar pendentes da anterior contrata. Gracias. Gracias, señor Vilas. Señora Pouso. Gracias, señor alcalde. Ben, fai uns meses traíanos aquí pois unha cesión do contrato por parte de Recolte a Urbaser. En aquel momento todavía non había transcurrido o tempo mínimo que marca a lei para facer esa cesión do contrato que foi adxudicado no seu día. Pois ben, esa cesión, despois de tras pasar aquel pleno e tras ser aprobado en este pleno, non dende logo co apoio do Partido Barbanza Independiente, temos hoxe encima da mesa xa un escrito de Urbaser, a mesma empresa que foi a que levou a concesión do servicio de recollida de lixo e limpeza viaria anteriormente a Recolte, e a mesma empresa que, despois de haber a proposta da mesa de adxudicación e traer esa proposta a pleno e adxudicala a Recolte, foi esa mesma empresa que levou esa adxudicación de contrato aos tribunais e con tanto que houve que pelexar. Pois, curiosamente, sin ter transcurrido todavía ese plazo mínimo, xa a día de hoxe, por parte de Urbaser, tuvo entrada no Ayuntamiento un escrito no que reclama pois o que vostede explicaba ao inicio do punto. E non deixa de chamarme a atención que o 25 de marzo, no pleno, se aprobou precisamente esta modificación. Señor alcalde, é un contrato que foi adxudicado en outubro do ano 2017 e a estas alturas xa se levan dúas modificacións. E esta modificación, pois, xa se intenta traspasar a quen a día de hoxe todavía non ten ningún dereito sobre ese contrato. De verdad, que eu non sei se é que falando no galego que nos entendemos se están poñendo o carro diante dos bois, porque a verdade é que non entendo que fai en este pleno un expediente de alguén que todavía non está en situación de facerse cargo dese contrato. Pero bueno, claro, os euros son os euros e hai que coidar de que os euros non se queden polo camiño. O certo é que en esta modificación que vostedes fixeron o 25 de marzo, señor Barral, que por certo o Bloque Nacionalista Galego en aquel momento votou a favor, salvo que haxe algún error nata, aquí consta que vostedes votaron a favor, curiosamente hoxe non sei se é porque... Sí, teño aquí ata, señor, teño aquí ata.
salvo que se tuvera equivocado o señor secretario, non pero tería... mezclen, por favor, tal. non se dirija ao señor Pérez Barral, diríjase ao señor alcalde. Vale. Por favor, señor Pérez Barral, usted non interrumpa a señora Vale, Pouso. pois que non interrumpa. Ben, o certo é verdade é que encima da mesa temos, así, de golpe e porrazo, a petición de alguén que a día de hoxe non ten adquirido, dende o noso punto de vista, ningún dereito, e, en segundo lugar, un incremento do precio do contrato de 800.000 euros. Señor alcalde, eu me pregunto se vostede, igual que pideu... Perdón, que non lle entendín esa Sí, última... 800.000 euros, porque todo eso que se deduce do que non se fixo, non se inverteu en maquinaria que está descontando, a fin de contas son cartos que estaban previstos no contrato e que forman parte dese montante. Eu me pregunto se para facer esa planta de transferencia, que por outra parte toda a cuestión relativa a ese tratamento de residuos, para ejecutar esas infraestructuras, non sería unha fórmula moito máis económica, e me refiro porque, ao fin de contas, todo isto acaba repercutindo nos veciños de Ribeira, executar isto directamente dentro do Concello, porque vostede sabe que aquí destas cantidades, a parte do beneficio industrial, dos gastos xerais e dos incrementos de uns tipos de xuros que, dende logo, se o Concello vai directamente ao mercado bancario a pedir un préstamo para ejecutar esta actuación, lle saldría moito máis barato. Pero, por outra parte, temos que seguramente, executando directamente, pois se terían conseguido subvencións para facer esta actuación. Pois non, vamos a consentir, nós non vai a contar co noso apoio para levar adiante isto, e o que sí se vai a consentir é que ese precio dese contrato se incremente no montante que lle dixen antes, que vostede descontaralle todas esas cuantías que antes deixaron de invertir, pero certo é verdad é que con IVA incluído, beneficios generales, beneficio industrial e gastos xerais, estamos falando de 800.000 euros. 800.000 euros que ao longo da vida do contrato van a pagar todos os ribeirenses. Despois vostede nos di que se lle desestabiliza a regla de gasto, señor alcalde, de verdad que non. Tamén lle pediría outra cuestión referente a isto. Este vixiante en canto a que as inversións que fagan as concesionarias dos ayuntamientos que non obteñan fondos públicos para esas mesmas actuacións inversoras que o ayuntamiento está pagando das arcas municipais. Mais nada, moitas gracias. Vamos a ver, señora Pouso. Aquí hubo unha aprobación plenaria en doble sentido, que é cambiar, digamos, o que era o contrato inicial por unhas melloras no que era a prestación dese servicio. E non sei de onde saca usted 800.000 euros, pero a verdade é que multiplicaba, sumaba e dividía moito mellor cando era a concellala de Facenda do que fai hoxe en día, porque o que vai a supoñer o cambio son exactamente 60 euros. No mes de marzo, por unanimidade, 60 euros con respecto ao acordo de marzo ao mes. Señor interventor, por favor, pode decir cal é a cantidad na que se vai a incrementar? A diferencia, sí, 60 euros. A diferencia é 60 euros. Vale, ao que está... Mire, refírase usted ao que queira e fale con propiedade como falo eu. Eso está acordado polo Pleno na prestación do servicio, enseñe o que queira. Vai a subir 60 euros. A cambio de que? De anticipar un ano e medio o que é a prestación. Nós podíamos facer, como usted di, calquer tipo de inversión, pero non lle podíamos obligar á empresa a utilizar unha planta de transferencia diferente si non tiña o seu acordo. Porque temos un contrato, e ese contrato obligaba a ir a Boiro. Co cambio que se fixo, se calculou o aforro dos camións en ir a Boiro, aforro no que é tempo e aforro no que é gasoil. A usted iso do cambio climático sonará chino, pero unha das razóns precisamente que se pretendía é que non tuveran que andar os camións da recollida de basura de Ribeira a Boiro
todos os días, ida e volta, para un servicio que podíamos dar en Ribeira sin ter que esperar a cantidad de horas que hai que esperar en Boiro, porque Boiro só ten unha tolda. Déixeme explicarlle agora o que usted, se estuvera aquí o 25 de marzo, sabría. E cando está recollendo o que é plástico, se nós chegamos co orgánico, resulta que tiñan que esperar aquí os camións. Polo tanto, o que se fixo foi chegar a un acordo ca empresa dunha prestación diferente dun servicio que obligaba precisamente o acordo ca empresa. E esa modificación, tanto é que lle pareceu ben a todo o pleno que se aprobou por unanimidade. E ora ven unha empresa que é a que vai a sustituir a esta outra, que lle quedan 4 días para empezar a prestar ese servicio. É o que nos di por interés do Concello. Por interés do Concello. Volvo a repetir. En vez de que ustedes leven adiante o acordo que tiñan e que acaben de amortizar en 10 anos e medio, se quer coincidir con cando nós deixamos de prestar ese servicio, eso agora son 9 meses e medio. E, polo tanto, se aplicamos os 40.000 euros que lle debemos a deuda total, eso significa 60 euros máis ao mes sobre o acordo que se aprobou por unanimidade. Pero iso que vai a levar aparexado, que o Concello de Ribeira vai a verter o que é os seus residuos no Concello de Ribeira. Polo tanto, lle dá a empresa a este Concello unha posibilidade que ahora en moitos casos non lle dou, e que a veces causou problemas en lugares como Corrubedo, cando non daba tempo a un segundo camión e había desbordes. Polo tanto, vai a mellorar o servicio, acordado por unanimidade este pleno, menos mal que non estaba o PBBI en aquel momento, senón, evidentemente, teríamos votos en contra, pero, o que lle digo, aprobado por unanimidade, agora hai un cambio que beneficia ao Concello, e non se preocupe, que se piden subvencións, eso non entrará ou non pode entrar no que o Concello ten que pagar. Claro que andaremos vigilantes, non fai falta que anden ustedes, andaremos nós. Polo tanto, cando faga os números, faga o co rigor que o facía como cando era concellala, e non como parece agora que perdeu un pouco as matemáticas. Dito eso, pasamos a votar o que é a proposta da actualización dese canon derivado precisamente desta proposta que acepta Urbaser ao Concello de Ribeira. Votos a favor? 11 votos en contra. 9. Pois queda aprobada. Abstencións, 1. Queda aprobada por 11 votos a favor, 8 votos en contra e unha abstención. Pasamos ao que son as proposicións. É a primeira de señor Mariño de Vicio sobre as consecuencias das accións dos concelleiros e concelleiras que coarten a liberdade un compañeiro ou compañeira da corporación. Ten a palabra, señor Mariño. Antes de nada, debería empezar esta moción con queridos amigos ou compañeros de corporación. O Partido Barbanza Independiente tivo coñecemento de que se produciron algúns feitos lamentables e reprobables nos que algúns dos membros desta corporación municipal teñen demostrado un absoluto descoñecemento do que é, do que significa o debate democrático, así como a crítica política, sacando á rúa asuntos relacionados con temas abordados no pleno, provocando situacións que poden ser consideradas como faltas de respeto, incluindo con tintes intimidatorios. O Concello ribeirense debería articular as medidas axeitadas para que, en caso de que algún concelleiro ou concelleira que non respete os principios básicos dun código ético, polo que todos debemos rexirnos principalmente como persoas, e no que o respeto aos demais sexa un principio básico polo que nos teñamos que rexir. Ningún dos membros desta corporación municipal debe ver coartada a súa liberdade por parte de outros sedís, tanto dentro como fora do salón deste pleno. O obxectivo que debe imperar será que a confrontación dialéctica que poida existir entre concelleiros e concelleiras se quede no salón de sesións como parte do debate democrático. En virtude de todo exposto, o Grupo Municipal do Partido Barbanza Independiente insta ao Pleno da Corporación Municipal de Ribeira a adopción do seguinte acordo. Solicitar do Concello de Ribeira que calquer
do Goberno do Concello de Ribeira que calquer acción de un concelleiro que coarte a liberdade de un compañeiro da Corporación Municipal, independientemente do partido político do que se trate, e que incluso se poida ver ou sentir intimidado, leve aparellada a inmediata dimisión do edil causante desa situación. Sabemos que a ata de edil é propiedade de cada un cando toma posesión como concelleiro, pero consideramos que hai determinados feitos que deberían precisamente comportar ou conlevar que determinadas accións deberían desencadenar nunha dimisión dentro do punto de vista noso. Mais nada, moitas gracias polo momento. Gracias, señor Pouso. Grupos que deseen intervir. Señor Ferro. Ben, por parte do noso grupo debémonos ater aqueles feitos sobre os que temos constancia, temos probas, non? Pero fundamentalmente, sin entrar en consideracións concretas sobre as que non temos referencia expresa ou referencia fehaciente, si decir que globalmente estamos de acordo ca proposición que presenta o PBBI, estamos de acordo na defensa deses dereitos de liberdade de expresión e de actuación de cada concelleira e cada concelleiro, e que é certo que non o que globalmente aquí se fixo, e o único que parece ser que a mellor aconteceron feitos que levan a que aquí quizás se traiga unha proposición que contén con todos os respetos e con todos os respetos aos seus contidos, pero unha serie de manifestacións de defensa de dereitos individuais das persoas que, por obvios que son, non debía haber lugar a que se tiveran que traer aquí este pleno, non? E entón, como dicía antes, como non podo entrar ou non debo entrar en outras consideracións, e lamentando que se considere necesario por parte de algún grupo desta corporación que traer aquí temas que valoracións que nos parecen obvias e que debían ser asumidas por todos e por todas, pois que en principio escoitaremos as distintas intervencións, pero en principio o meu voto vai ser a favor da proposición presentada e defendida pola señora Pouso anteriormente. Gracias. Gracias, señor Pérez Bar. Señor Mariño, señor Ruiz, probaron vostede a terapia de parella? Pregunto, porque igual lles pode vir ben. Se non optaron por esa terapia ou deciden que non é a mellor, poderían optar por dinámicas de grupo nas que vostedes poidan volver a falarse, a entablar unha conversa de maneira natural, espontánea, sen ter que botar esa brutos, non? Os nenos e nenas dos coles fan moitas dinámicas de grupo para aprender a coñecerse, cando hai conflitos, pois tamén aprender a resolvelos e demais. máis alá de brincadeiras que podamos facer aquí desde que o Bloque cree, sinceramente, que defendemos, como sempre fixemos, que o labor e a actitude das representantes públicas debe ser exemplar, consideramos que os seus problemas persoais non poden ser asuntos de debate en pleno, sinceramente. Existen vías para resolvelos. Se teñen que chegar vostedes aos tribunais, fágano. Pero, por favor, non interrompan os plenos municipais nos que se debe tratar os problemas da veciñanza de Ribeira con cuestións particulares como estas, non? Non procede traer a pleno da Corporación Municipal un asunto tampouco que para nós é etéreo, no que se di, e cito de maneira textual, se han producido algunos hechos, algunos de los miembros de esta Corporación Municipal. É dicir, non estamos vendo feitos concretos, non?
Por outra banda, estaríamos aprobando unha moción que contraviría legislación de rango superior. Menos mal que a señora Pouso falou de que a acta é propiedade persoal de cada concelleira. Débenos saber por cuestións tamén propias, pois teñen unha persoa nese grupo municipal do PBBI que no anterior mandato xa tiña a súa propia acta dentro da concellería, bueno, do grupo de non adscritos, non? O BNG non quere adicar máis tempo a leas persoais que incumben ao señor Ruiz e ao señor Mariño, ao señor Mariño e ao señor Ruiz. Téñenos acostumados neste pleno a perder o tempo en cuestións persoais, ataques persoais que teñen que resolver vostedes fora deste pleno. Polo tanto, a prioridade do BNG é atender as cuestións que lle importan á cidadanía e, polo tanto, non imos entrar en xogos absurdos pola parte de ningún dos dous grupos políticos. Mais nada, moitas grazas. Gracias. Vai a falar este alcalde por alusións. Está moi ben que vostede quera facer aquí o papel de home bo. Este alcalde respeta ao señor Mariño como aos outros 20 componentes deste pleno. Ao señor alcalde nunca lle escoitarían vostedes en este pleno un solo exabrupto, insulto ou algo que se lle parezca. Si este alcalde se distingue por algo é pola súa tolerancia. E poderei ter diferencias absolutamente por todo o mundo, con todos os que aquí están. Pero levo en política 30 e tantos anos dando exemplo de que se pode ter todas as discrepancias do mundo, incluso todas as desavenencias personales do mundo, sin que ninguén poda decir que eu en este pleno lle haya faltado ao respeto a ninguén co meu insulte. Por lo tanto, está moi ben que vostede quera pasar por encima das aguas, pero iso, o que o crea, fixo o Cristo. Usted afójase seguro, polo menos facendo ese criterio que fai do alcalde. Ten a palabra o señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Partido Socialista non consideramos procedente esta proposición. Consideramos que o Reglamento Orgánico Municipal é suficiente coa súa aplicación para seguir normas democráticas no desenrolo destes plenos. Consideramos tamén que a cortesía, os modales, as formas, expresións, xestos esgrimidos no desenrolo dos nosos plenos e nas intervencións de determinados concelleiros son sensiblemente moi mellorables. Debemos, quizás, asumir un código de ética, un compromiso da corporación para manter un comportamento responsable, saudable, humano e exemplar, que promova un ambiente distendido e agradable. Sin máis, gracias. Gracias, señor Vilas. Señora Sampedro. Gracias, señor alcalde. Pois ben, de verdade, señor Mariño, que eu non podo estar máis de acordo con vostede. Eu recordo cando presentou esta moción no mes de novembro, pois ese mismo pleno, que non logramos rematar, aprobábamos homenaxear con esa medalla de Ribeira a primeira corporación democrática. É unha pena, a verdade, que daquela os plenos todavía non se retransmitiran en streaming, para que hoxe, pois, fillos, fillas, netos, dos que aquel entonces ocupaban, pois, este noble salón, puideran velos e sentirse orgullosos do exemplo de educación, de cordialidade e de comportamento democrático. Vostede hoxe trae aquí un brindis ao sol, porque xa como ben decía a concelleira señora Pouso, pois a acta é de cada un, e cada un, pois, tomará a decisión que considere. Pero tamén trae ese conocido dito de consejos vendo para mí no tengo. E tamén recordo, como lle decía, nun dos plenos anteriores, pois aquí a compañeira Ana Ruiz, que era unha vergoña que fillos da idade como os seus, como os dela, puideran ver, pois, o espectáculo que aquí se estaba amosando. Eu, de verdad, que, señor Mariño, o invito a que, ao día seguinte do pleno, pois teña vostede a ben sentarse na súa casa, tranquilamente, cos seus fillos, coa súa familia, e, pois, poñerlle o pleno. Eu non sei que opinarán na súa casa sobre a súa actitude. De verdade, eu estou prácticamente segura que esa non é a educación que vostede lle dá aos seus fillos na casa. Eu de verdade que non teño nin fillos, nin sobriñas, pero dende logo que non me gustaría que me tiveran que ver no medio dun circo mediático como que se convertiu este pleno dende que vostede está aquí.
E de verdade, ese eu creo que vai a ser o seu legado como non cambie de atitude. Ese legado da confrontación, da provocación, e de tratar de dividir Ribeira, cando estou segura de que a gran maioría dos que aquí estamos viñemos para unir Ribeira, para traballar por Ribeira, para ser exemplo para os nosos veciños. Porque, ademais, guste ou non, este pleno é o escaparate dos que aquí estamos. E, de verdade, o resto dos veciños non coñecen o que facemos pois nas nosas horas restantes, nas facetas dos días, no resto do mes, pero, de verdade, polo que este é o escaparate para que os nosos cidadáns vexan realmente o que somos. É unha pena que vostede queira levar o Óscar á confrontación. Por iso, de verdade, que eu lle pido pois a vostede como propoñente, pero tamén ao resto de compañeiros que estamos aquí, que se deixen as rencillas a un lado, que de verdade sexamos un exemplo, tanto uns cos outros, pero tamén co que ven sendo a institución. Porque, señor Mariño, eu lle recordo que en 8 anos aquí non se lle chamou a nadie a orden e a vostede non sei xa cantas veces van que se lle chama a orden. Polo tanto, de verdad que eu creo que a mellor maneira de que a súa proposición teña e recolla hoxe sentido comeza por si mesmo, cambia a súa atitude e verá ademais como seguro que lle repercute positivamente. Eu propóñolle que o seu propósito pois para este ano 2020 sexa un cambio de atitude, unha atitude máis sensata, máis cordial, máis respetuosa, máis tolerante, e deixando atrás pois eses rencores en beneficio do noso pobo de Ribeira. Eu xa, para rematar demais, quero decirlle que tanto vostede como a min somos pois devotos, e ben sabe que a boa fe e as boas obras, señor Mariño, non se levan a cabo solo dentro dos templos, perdón. Polo tanto, eu lle traio aquí unha emenda de sustitución con un punto único, polo que pedimos instar aos concelleiros e concelleiras da corporación a manter un comportamento modélico no que valores como a tolerancia, a educación, o diálogo e o respeto mutuo distingan o seu proceder e sexan un exemplo de conduta para toda a cidadanía de Ribeira. Señora Pouso, para rematar. Gracias, señor alcalde. Ben, non deixa de sorprenderme o que tal teño escoitado aquí a raíz desta moción. Señores, esta moción ven a colación de que despois de salir do pleno do 30 de outubro, donde houve un debate acalorado, donde houve un concelleiro pois que quedou, digamos, que en evidencia polo descoñecemento da materia que era na que o alcalde lle ten delegado as competencias desa área de seguridade, e estou a referir a aquel polémico tema dos aparcamentos do centro de día, de habilitar prazas de aparcamento. Bueno, pois por ese debate plenario resulta que o señor Mariño, cando marcha tranquilamente despois do pleno para casa, houve un concelleiro do grupo de goberno que se tomou o atrevimento de perseguilo detrás no coche, de pararse á altura del, de invitalo a baixar do coche provocativamente, e aquí hai que nos invita, oiga, que non foi o señor Ruiz, señor Barral, para aclarar quen foi detrás do señor Mariño ese día. Vale, non foi o señor Ruiz. Polo tanto, é que non sei se vostede pensa que está no patio do colexio para falar de terapias de parella, de dinámicas de grupo, de que si vostedes teñen que buscarlle resolución. Oiga, que unha cuestión... Señora Pouso, non se dirija ao señor Pérez Barral, que se non lle teño que dar a palabra por alusións, diríjase ao alcalde e fale en genérico. Señor alcalde, estou facendo, digamos que unha resposta ao que o señor Barral dixo no seu momento, que me parece que está completamente fora de lugar. Vale. O que pedimos desde o Grupo Partido Barbanza Independiente é que, dentro de esa liberdade de expresión para que nos ampara a lei, que cando nos levantemos deste pleno podamos salir e marchar, a coller o coche e marchar para casa tranquilamente sin ter que esperar que nos veña alguén detrás, porque imagínese vostede pois que fora alguén detrás súa invitando a baixar do coche porque tuveran vostedes un enfrentamento dialéctico, ou que en día detrás súa, detrás da señora San Pedro ou detrás da señora Rita que teño ao meu lado. Creo que son actuacións que están completamente fora de lugar e que non teñen cabida por parte de un concelleiro. Pero é máis, a min o que me preocupa de todo isto é ese tono jocoso e esa gracia que se lle intentan buscar a determinadas cuestións, porque cando o meu compañeiro plantea iso nunha xunta de voceiros, hubo, precisamente tamén, por parte do bloque, do BNG, o señor Covas,
Non te preocupes, Vicente, que si che pasaba algo íbamos a visitar o hospital. Hombre, por Dios. Mire, hai cuestións que non son para Despois ten a palabra por alusión, señor Vázquez Cobas. E outras como, hombre, eres que pouco, hombre, por parte, señora San Pedro, acaba vostede de facer referencia de que nun pleno houve unha compañeira súa que entendeu cando o señor Mariño se refería a unhas negociacións oscuras, que utilizou o término de negociacións por debaixo da mesa, lle dou un tinte sexista. E vostede lle está dando outro tinte sexista. Eu creo que, mire, de verdade, isto non son tintes sexistas. Ustedes están malinterpretando. Creo que se vostedes confunden as cuestións a ese nivel, creo que van a ter, de verdade, yo digo, e en serio yo digo, que poñer en claro cuestións importantes en tema da igualdade de xénero. De verdade, de corazón, yo digo, simplemente decirlle, en canto a súa emenda, eu creo que está dicindo exactamente o mesmo que decimos na nosa iniciativa. E, señor alcalde, permítame que lle diga. Pero remate, sí, que xa consume o tempo. Sí, son consciente de que levo, e lle agradezco esa generosidade co tempo de intervención. De verdade lle digo que se incluya tamén vostede dentro da emenda do Partido Popular de que todos os concelleiros e concelleiras, que non fai alusión ao señor alcalde, pero todos o señor alcalde como un concelleiro máis, a manter ese comportamento modélico, etcétera, etcétera, etcétera. Eso, a fin de contas, é o que pretendemos ca nosa moción. E que, dende logo, se alguén esperemos que non volva a ocurrir, de que nadie, cando salga deste pleno ou de calquer outro debate, teña o atrevimento de salir detrás a intentar intimidar ou con formas que teñan tintes de amenazas a ningún membro desta corporación. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez Cobas. Señor alcalde, que eu creo que eso é mentira, non teño conciencia de haber dito nunca nada deso. Vamos a ver, inda que fora verdad, que non é verdad, está dentro dunha xunta de portavoces no cual a deliberación é secreta, pero xa ve vostede como se gastan aquí. Entonces, non hai moito máis que falar. Xa ve, a forma de querer todo eso, e arreglar, e abrazarnos, e todo eso, é volver aquí, e volver a incidir en un tema de supuestas coaccións a un concelleiro. Vale, que todos estamos defendendo o contrario. O que si decimos é que no pleno hai que respetar ás persoas, porque se directamente se chega por unha raya amarilla, non sei que, culpando a un concellal que non ten nada que ver, pois que algún se poda cabrear casi entra dentro do razonable cando un no pleno di o que non debe decir. Quero decir con eso que en todo momento hai que ser absolutamente consciente das palabras que se pronuncian en calquer lugar, sea o pleno, sea a calle, sea donde sea. Por eso vai a nosa emenda. Entonces, vamos a empezar votando a emenda. Eu simplemente quero decir... Señor alcalde, en el tema de Junta de Portavoces, usted, en el primer pleno, creo recordar, cuando estábamos hablando de la ubicación de los concejales, ya habló de temas aquí en público que se había hablado en Junta de Portavoces. O sea, usted ha sido ya el primero que ha violado la Junta de Portavoces. Nada más. Perdón. E non Señor Mariño, por favor, eu non estou justificando nada. Estou dicindo que usted ten que medir as súas palabras se non quer que a xente se ofenda con vostede. Usted non pode chamar a un señor cacique ou acusalo de unha raya amarilla, de prevaricación, de que se está beneficiando. É que lle aplauda. Usted ten que ser consecuente co que fai. E, polo tanto, usted cree que o pleno lle permita a usted decir o que queira. E non é así. Na vida hai que saber, por favor, na vida hai que saber comportarse. E todo ten consecuencias. E se queremos evitar as consecuencias, o que temos é que dar un comportamento ejemplar en este pleno. E se non o damos, é cando ven precisamente que a sociedade ve que nós nos estamos a pelear e despois como queremos ir pola calle que a xente non este alterada ou que diga 4 cousas se entre nós, sabendo decir as cousas, decímola do xeito que máis poda ofender ao contrario.
Iso é o que intentamos ca nosa emenda, decir, oiga, somos o suficientemente listos os 21 que estamos aquí para saber defender as nosas ideas sin ter que ofender a ningún dos outros 20. Simplemente. E tanto aquí como en calquer lugar, iso é o que pretendemos. Por certo, Usted justificando la acción, entonces. de verdad que ojalá todo o mundo teña tanta terapia ca súa parella como teño eu. O sea, xa yo digo. Moitas gracias. Entonces pasamos a votar o que é a emenda, que é instar aos concelleiros e concelleiras a manter un comportamento modélico no que os valores de tolerancia, educación, diálogo e respeto mutuo distingan o seu proceder e sexan un exemplo de conduta para toda a ciudadanía. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Pois queda aprobada por 13-8. Pasamos ao que é o seguinte, unha proposición do señor Mariño sobre a revisión das actuacións da corporación como concedente dos locais do mercado municipal. Sí, señor alcalde, esperemos que, moción tras moción, ninguno de mi equipo se sienta perseguido al salir de aquí. El Partido Barbanza Independiente ha tenido conocimiento de que en la terraza del mercado municipal de Ribeira se han instalado unas chimeneas para dar servicio a una futura escuela de hostelería. En este caso, la empresa Carballosa Cafetería SL, titular de una concesión de local situado en planta tercera y terraza del mercado municipal de Ribeira por un plazo de 30 años, desde el 1 de enero, si puede indicar que los otros se callen, su compañera, manifiesta que no se ha respetado por parte del Ayuntamiento el uso privativo del dominio concedido y señalan que se ha intervenido en el edificio sin razones justificadas de interés público o de seguridad y en cualquier caso hubiesen requerido al menos una previa comunicación al concesionario. Finalmente, manifiestan que no se les ha pedido permiso para entrar en su concesión y que se han variado las características del espacio concedido y reducido su tamaño. Además, se han instalado un elemento que afecta a la seguridad en el espacio reservado al concesionario, sin prever por parte del Ayuntamiento intervención alguna para dotar al servicio de la seguridad requerida. El Partido Barbanza Independiente, en virtud de todo lo expuesto, solicitamos que el Pleno acuerde lo siguiente. Instar al Concello de Ribeira a revisar las actuaciones de la propia corporación como concedente de los locales del mercado municipal de Ribeira para comprobar si las mismas y especialmente las llevadas a cabo en relación con la instalación de las chimeneas en la terraza vulneran alguna disposición legal u obligación derivada del contrato concesional suscrito con Carballosa Cafetería SL. De momento, nada más. Muchas gracias. Mariño, grupos que deseen intervir. Señor Vázquez Cobas. Grazas, señor alcalde. Señor Mariño, vostede di revisar as actuacións da propia corporación. Eu non sei se vostede por corporación entende pleno ou se entende a Xunta de Goberno, porque eu creo que o pleno supoño que non sería o que ordenou esas actuacións. En tal caso sería a Xunta de Goberno, se se refere ás actuacións concretas de facer poñer as chimeneas. Por outra parte, vostede debe saber deso porque vostede foi membro da Xunta de Goberno precisamente como concelleiro de mercados cando se inaugurou o edificio do mercado. E, polo tanto, supoño que terá vostede algunha intervención na distribución das plantas, verdad? Por eso me gustaría que me aclarara ese punto para poder tomar unha decisión. Moitas gracias. Señor Vilas, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Desde o Partido Socialista desconocemos as cláusulas do plego de condicións desta concesión. Consideramos que isto parece máis de ámbito privado que algo de interese municipal. Sin máis, de momento. Señor Pérez Outeiral, ten a palabra. Bueno, boas noites a todos. Gracias, señor alcalde. Moi ben, pois mire, señor Mariño, como vostede sabe, o mercado de Ribeira é un edificio municipal
sobre o que este Concello ostenta unha serie de deberes e dereitos, como tamén ostenta unha serie de dereitos e deberes o propio concesionario da terceira planta e a terraza e o resto dos usuarios, usuarios do propio inmueble. Efectivamente, fai uns meses instaláronse na terraza superior dúas chimeneas, co fin da creación nun segundo andar dunha escuela de cociña con o obxecto de dinamizar un sector que usted sabe ben cal é o hosteleiro e gastronómico que reviste un gran potencial acorde cas innegables perspectivas turísticas deste municipio. Estas ximeneas estaban contempladas no proxecto técnico de construción do edificio do mercado. Non é que a sacáramos nós ahora mismo da manga. O que se teño que recoñecer é que tal vez faltou, por a nosa parte, coidar un pouco as formalidades administrativas, pois sabendo que a comunicación entre os concesionarios Carballosa Cafetería e o personal do Concello, nomeadamente o noso arquitecto que estaban sempre en contacto un con outro, era constante e fluida, non se considerou necesario notificar por escrito tal instalación. Se ben verdade que tamén a empresa concesionaria non se presentou no ayuntamento e non se preocupou nin presentou ninguna instancia interesándose por este extremo. Agora ben, o que non podemos admitir, señor Mariño, é que os concesionarios non tiveran coñecemento na terraza que se iban a instalar dúas chimeneas. Aquí poden ver o contrato firmado entre o Concello e os responsables da firma. Pódese ver dentro deste contrato o plano da terraza onde están estampadas a firma do representante e o sello da empresa. E aquí poden ver neste mesmo plano onde están as terrazas marcadas no proxecto e firmadas por o señor da cafetería, entón non é que non estuveran avisados. As dúas chimeneas claramente marcadas no propio contrato firmado e sellado por o concesionario que xa estaba indicado aí en esas chimeneas. Se queren ustedes unha copia, podo facilitar unha copia a cada un de ustedes. Señor Mariño, de todos os xeitos, nós estamos de acordo ca súa proposición. Estamos de acordo en revisar e comprobar se esas actuacións da corporación vulneran algunha disposición ou abriga derivada do contrato concesional suscrito por Carballosa Cafetería. Pero debe recordar que como concelleiros que somos desta corporación é a nosa obriga velar a defender os intereses de todos os cidadáns de Ribeira. Por eso, do mesmo xeito que debemos comprobar se o Concello cumple ca súa parte no contrato da concesionaria da cafetería, consideramos absolutamente imprescindible comprobar igualmente se a concesionaria da cafetería cumple ca súas obrigas asinadas no contrato do Concello. Licencias de obra, licencias de actividade, parque na terraza, se cumple ca previsión de empleo que el firmou no contrato, un cociñeiro, camarero, 2 empleos a tiempo completo, 2 empleos a tiempo completo durante 6 meses, 2 empleos a tiempo parcial durante un 50% da jornada, etc. Así como o uso indebido das zonas comuns que está usando este señor, como son o local onde está ubicado o xenerador de emergencia e tamén o local onde está a caldeira, usados por Carballosa Cafetería de Almacén, incumplindo totalmente as normas de seguridade para estes locales. En base a isto, permíteme introducir unha pequena emenda que lle paso a ler. Instar ao Concello de Ribeira a revisar as actuacións da propia corporación como concedente dos locais do mercado municipal de Ribeira e as dos concesionarios, para comprobar se as mesmas e, especialmente, as levadas a cabo en relación coa instalación das chimeneas na terraza vulneran algunha disposición legal ou obriga derivada do contrato concesional suscrito con Carballosa SL. Moitas gracias. Simplemente atendendo ás palabras do señor Vázquez Covas, habría que sustituir nas dúas, tanto na proposta como o que é na emenda, corporación por administración. Porque a corporación é este pleno, a administración pois serían en todo caso responsables, o alcalde, a xunta local de goberno, o técnico de turno, quen fora. Pero parece que é máis correcto dirigirse á administración e non á corporación que non adoitou ningunha medida salvo o pliego e o contrato en vigor. Señor Mariño, ten a parte. Muchas gracias, señor alcalde, por la aclaración. Antes de nada, señor Auditoral, ha tenido por enésima vez que venir el Partido Barbanza Independiente para que usted se dé cuenta de los problemas que había en ese mercado. Si no llegamos nosotros a poner esta moción, usted no se enteraba o
prevaricaban o lo que quisieran decir, porque al final había problemas y no se comentaban. Sabiendo usted que estaba mal, como concejal de mercados, ya tenía que haber ido encima de ese problema hace tiempo. Mire usted, sin que haya terapia aquí, yo en un medio de comunicación un día hablaba de Villarruiz en aquel tiempo. Ustedes han dicho, este ayuntamiento es mi casa, aquí mando yo y hago saber, como en tantas cosas. El señor este que tiene la cafetería en el mercado está disfrutando, en pocas palabras, del sol en Tenerife. Yo no niego que ustedes tengan esos papeles firmados por una parte y por otra, pero este señor estaba tomando el sol en Tenerife, pues voy yo, usted y su equipo entran en su terraza y pumba, chimpum, colocan las chimeneas y le dejo todo un desastre. Y si le apetece, a la vuelta del sol tinerfeño, que lo limpie. Se ha quedado este señor con menos espacio, le recuerdo a usted. No hay protección con las chimeneas. No sé, pero bueno, serán que ustedes y su villa mandan y hacen saber. Este señor no pudo celebrar la fiesta de fin de año ahí. Si se cae en el vacío, ¿quién es el responsable, señor Uteiral? Si en el restaurante cierran las terrazas por sus modificaciones, ¿quién responde de los daños y perjuicios por el cierre durante todo este tiempo? Y si se abre, ¿quién responde por el menor espacio que ocupa? Nos preocupa la seguridad de los vecinos de Ribeira, si van a esa terraza, tal como está ahora. Ahora, si se incumple el contrato, me pregunto yo, como le decía yo al inicio, ¿se acuerdan ustedes ahora cuando el dueño de la concesionaria quiere ejercer sus derechos? Esto, señores vecinos de Ribeira, es un aviso a navegantes. Aquí, como alguien se meta con ustedes, con el equipo de gobierno, van a por él. Ahora me notifican al señor de la cafetería que acredite inversión, que pague el canon, y le piden todo esto ahora. Entonces, hasta ahora, ¿qué ha ocurrido? No cumplía, y lo han dejado ustedes pasar. Pues ya me dirán cómo se le llama a eso. Y si estaba bien, ¿por qué vienen ahora? ¿Qué más le puedo decir? El pago del canon, como usted sabe, como concejal de mercado, estaba exento los 3 primeros años. ¿Me quieren decir por qué no han actuado hasta ahora? ¿Saben la razón que actúan ahora? Por pura venganza. Así son ustedes. Les mandan mensajes a sus teléfonos, a los concesionarios, que no actúen, que si no les va a ir peor. Y al ver que siguen y hablan con otros grupos, más requerimientos. Con ustedes, como se les ve el plumero, el que se mueve no sale en la foto. Yo ya he sido el primero que me han excluido de las fotos. La instalación de chimeneas y sus extractores sin el consentimiento de entrada sin entrada en el local incumple todas las reglas. Me recuerda el señor alcalde del señor Corcuera en aquellos tiempos. La chimenea supone la privación de un espacio en metros cuadrados. Se ha intervenido sin razones justificadas de interés público de seguridad en la entrada a ese local. Por cierto, ¿puede afirmar usted, señor alcalde, ya que se han instalado esas chimeneas con esas cocinas abajo, cuándo va a empezar a funcionar esa escuela de hostelería? ¿Cuándo? Y aprovecho, señor alcalde, que usted me dice y quiere regular a mi grupo si gasta o no gasta en abogados. Yo creo que también usted gasta en abogados, me parece, y si no me corrige usted, cuando hubo un fallo judicial en contra de la licencia de la gasolinera, usted también ha gastado dinero en abogados para defender ese fallo en contra del ayuntamiento de la gasolinera con abogados a cargo y gastos a cargo del ayuntamiento, si no me corrige usted. Nada más, muchas gracias, no tengo nada más que decir. A diferencia entre usted e eu é que os gastos son para defender o ayuntamiento e usted parece que os gastos son para ir en contra do ayuntamiento. Perdón, para ir en contra do ayuntamiento, porque non tuvo nin a preocupación de preguntar absolutamente nada a la corporación, administración, alcalde, junta local, lo que quiera. Usted se posicionou desde o primer día. Mire, non se ocupou ningún espacio, está firmado no contrato a salida de gases por aí. Eu non sei se se foron a Tenerife antes ou despois, pero a obra xa había comenzado. No, perdón, é verdad, xa o reconoceu, señor Mariño, non me interrumpa, xa o reconoceu o Sollón Concellal, porque como vostede dixo, estuvo en contacto a xente da propiedade, tanto co alcalde en algunha ocasión, co concellal, como co arquitecto. E sabían o que se iba a facer, eran conocedores, e polo tanto, igual aí é onde está a metedura de pata non haber comunicado que en un edificio municipal se estaba facendo unha obra prevista
xa desde o momento porque é por donde tiñan que salir os gases. Polo tanto, mire, pero por favor, señor Mariño, entran en su local sin estar allí. Entra en un local del ayuntamiento vía concesión e o interés público é o que prima. Si quer, esperamos a que veña de Tenerife para acabar a obra e perdemos a escola taller e perdemos todo. Pois non sei de lo que se trata, pero por favor, non me interrumpa. Eu escoiteno de verdad, que sempre digo o mismo, con educación que parece que a veces lle costa a usted deixarme falar a min. Entonces, volvolle a repetir. Evidentemente, en cada contrato hai unha persona que ten que facer o seguimento do contrato, e non é o concellal. Sobre todo nun cambio de corporación, e aí non se fixo, non se lle exigeu o que por contrato había que lle exigir, que era o cumplimiento de determinadas cousas. A usted non lle parecerá mal, e usted lle chama caciquismo, venganza, non sei que acreditado. Visto eso, agora lle exijamos. Si cumple, que problema ten? E se non cumple, non querrá usted. Vale, somos de mala memoria, que é o que quer decir vostede, entonces? Que se non cumple, que lle deixemos e sigamos tendo mala memoria. Non, é o que di usted. Pois non. É dicir, chega un momento en que, ademais, pide usted, revisemos. Evidentemente, o primeiro que temos que revisar é, podíamoslo facer, contrato. Miramos o contrato e resulta si teñen firmado precisamente conocimiento de que sale por aí. Obligacións do contrato, efectivamente tamén as miramos. E agora non só vamos a mirar ao Concello, vamos a mirar efectivamente se cumple. E iso parecelle mal, e iso lle chama caciquismo, cando aquí se pedeu disculpas de non haber feito antes, porque efectivamente é un erro non telo feito antes. Tuvose que facer, pero iso non justifica que non o fagamos a partir de agora. Dito eso... Que disculpas estar en su local sin estar ellos allí. Aunque, pero vamos a ver. Ya sé que se fueron a de fuera, pero no son las señor Mariño, por favor, señor Mariño. Levábamos 20 días de obra. Igual tuveron que seguir ali e atrasar as súas vacacións 15 días ou un mes, non sei. Pero non vamos nós agora a parar unha obra que xa habías comenzado e que faltaba o tubo por riba porque se van de vacacións. Por eso yo digo que quizá na comunicación precisamente que debíamos ter e tiñamos de palabra non se nos comunicou absolutamente nada. Da mesma forma que nos equivocamos quizá o xeito de dirixirnos a un administrado, o administrado que tiña esa confianza ca administración pudo manifestalo de outro xeito, manifestou na posteriori. Bueno, pois o sinto, agora creo que todos os grupos estamos na mesma lugar no que é a súa proposición, polo tanto... Perdone unha cosa máis, le había preguntado por la Escuela de Hostelería si tiene todos los permisos y cuándo iba a empezar a funcionar las cocinas, porque las cocinas están apagadas. Bueno, algún día vamos a ter que cambiar o sitio. Me pasa usted para aquí, porque interrumpindo ao alcalde, de verdad, despois traemos... Non, solo despois traemos todo tipo de mocións que usted quiera, de lo que le dé la gana, pero constantemente está interrumpiendo a este alcalde. Vale, pois dito eso, a Escola Taller xa está traballando, está homologada, o local está homologado e a Escola Taller tamén. Retrasouse porque non tiña o que era o permiso, non, a conexión de gas. Pero a Escola Taller non se preocupe que está en pleno funcionamiento. Dito eso, pois pasamos a votar. Sí, señor Vázquez Covas. Señor alcalde, supoño que xa está corrixido, entonces se queda revisar as actuacións da propia administración. Sí. Gracias. Vale, entonces pasamos a votar a emenda. Votos a favor. Vale. Abstencións. En contra. Queda aprobada o que é a emenda. Sí, non. Son 11. 9 e 2, 11. Queda aprobada. Queda votado arriba abajo. A ver, abstención. Vamos a ver. Abstención, unha. E votos en contra. ¿Votos en contra de la enmienda? De la enmienda, claro, que es lo que se vota, claro. É que ao estar así, claro. A ver. Vale, entonces, pero xa hai 11, non se vota o que é a proposición. Pasamos logo ao seguinte punto, que é unha proposición do señor Mariño tamén sobre a reforma da Plaza dos Estudiantes. Ten a palabra, señor Mariño. Gracias, señor alcalde. Buenas noches. El Partido Barbanza Independiente del Concello de Ribeira propone la reforma de la Plaza de Estudiantes tras las deficiencias detectadas a simple vista.
Después de ver la plaza, se verifica el deficiente estado de los diferentes elementos que la componen. Las jardineras, el terrazo, la pérgola, el mobiliario urbano, debido principalmente al paso del tiempo y a las acciones meteorológicas. Pensamos que la reforma es una necesidad para dotarla de una mejora urbanística y funcional. Aquí describimos una actuación. La plaza objeto de la actuación cuenta con gradas, escalones y una pérgola de hormigón armado que debido a la antigüedad y al paso del tiempo se encuentran deterioradas. La pérgola presenta manchas en la gran mayoría de la superficie. Lo mismo le sucede a las gradas y al mobiliario urbano. Las jardineras existentes cuentan en su gran mayoría con arboleda en buen estado, pero el recipiente que las contiene está estropeado. La actuación que se pretende consiste en la reforma íntegra de la plaza, procediendo en primer lugar a la demolición de los elementos que la componen. Después describimos las obras a llevar a cabo y volvemos a repetir los elementos que la componen: la pérgola de hormigón, donde se detectan las manchas, las gradas, las jardineras y el mobiliario urbano, que se encuentra en mal estado. Y en virtud de todo lo expuesto, el Grupo Municipal del Partido por Avance Independiente solicita que el Pleno acuerde instar al Ayuntamiento de Ribeira a ejecutar la obra propuesta que se pretende realizar y se centra principalmente en la reforma de la Plaza de los Estudiantes, comenzando por su demolición, intentando rescatar la arboleda en buen estado y saneando y reparando parte de las jardineras existentes. Se procederá de la siguiente forma: una primera fase de demolición y una segunda fase de construcción. Cabe destacar que los elementos de saneamiento de aguas pluviales existentes se mantendrán tras la reforma, así como las diferentes arquetas existentes. Nuestro deseo es la mejora urbanística y funcional de la plaza. Muchas gracias. Señora Elorduy, grupos que deseen intervir, señor Ferrón. Sí, en actuacións igual semellantes con respecto a outras proposicións, sinceramente, aquí se fai unha proposición moi completa cun proxecto alternativo de como se debía de facer. A meu entender, sería bo que, se se considera necesario facer actuacións na Praza de Estudiantes, primeiro, que debe de ser dentro dun estudio máis xeral das necesidades do Concello, pero que sería, digamos, primeiro urxente, sería facer algunha actuación sobre algún tema de seguridade relacionado con como está actualmente a Praza de Estudiantes. Paralelamente, pensamos que neste e noutros temas quizáis é máis o noso labor ou máis o labor dos grupos municipais, pero, quizás por incapacidade de quen está agora aquí falando, que non pode presentar proxectos tan elaborados, pero que serían os técnicos municipais os que deberían estar un pouco máis encargados ou máis de valorar, pero, aquí se presenta un proxecto que, a meu entender, tamén debía ser valorado en forma, en presupostos, por parte dos técnicos municipais. E entón, simplemente decir eso, que estas e outras actuacións creemos que hai que establecer unhas prioridades en base ás carencias que hai no Concello, e tampouco temos ninguna seguridade que non descartamos que se xa necesario actuar nesta plaza, pero máis alá de que haxa temas dos que se deriven posibles situacións de inseguridade para a cidadanía, que sí que requerirían unha urxencia, pois o resto non vemos tampouco a necesidade de que nestes temas tan concretos se presente unha actuación que a estas alturas non sabemos que presuposto suporía este tipo de actuación. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Vázquez Cobo. Gracias, señor alcalde. Pois o noso grupo coincide ca moción en que hai que facer unha actuación nesa praza. O que pasa que eu o que lle vexo aquí hai unha cuestión de forma que creo que poderíamos falar dela. Por exemplo, señor Mariño, vostede fai un proxecto en un estudio
de fora do Concello, o sea, un estudio privado, e o trae para que o aprobe este pleno. A min non me parece isto moi correcto, porque o Concello ten técnicos que son capaces, que teñen experiencia, para facer proxectos deste tipo. Non sei se é que vostedes non se fían dos nosos empregados públicos, pero eu creo que facendo o proxecto os nosos empregados públicos, pois os nosos técnicos municipais, nós, os concelleiros todos desta corporación, podemos facer achegas, podemos facer propostas, mentras que se aprobamos este proxecto que nos presenta é este proxecto en concreto, e é este proxecto o que hai que facer, porque vostede di ejecutar a obra proposta, non outra. E claro, por exemplo, falando do proxecto, di vostede que é intención rescatar a arboleda en bon estado. Nós non queremos que se intente, porque vostede di, é intención intentar rescatar. Nós non queremos que se intente, nós queremos que se conserve e que se manteña o que hai. Hai 33 árboles, sen contar os 11 que están na beira rúa, 10 árboles están dentro da plaza, e no proxecto eu non os vexo, señor Mariño. Por outra parte, e remato, hai no seu proxecto tareas que, en fin, facer, vostede demoler isto, demoler o outro, pero non hai ningunha cifra. Non aparecen nin os prezos, non aparecen nin os custes, e se aprobamos isto, será como se lle déramos un cheque en branco, porque non... Quen valorou todo eso? Quen non vai valorar? Non sabemos o que vai costar esta actuación. Entonces, lle digo que estamos de acordo en que esa praza necesita unha actuación, pero nós queremos que esta non é adecuada. Mas nada, moitas gracias. Gracias, señor Vic. Gracias, señor alcalde. Bueno, desde o Grupo Municipal Socialista tamén respaldamos a intervención do señor Covas. Consideramos que temos técnicos municipales suficientes para redactar o proxecto de execución desta obra. Tamén consideramos e temos entendido que está prevista unha actuación no lugar por parte do Concello xunto cas aceras da Avenida da Coruña e non vemos a necesidade de demoler unha obra cando está realizando a función para que foi programada desde o ano 85, cando gobernaba o Partido Socialista. Gracias. Gracias, señora Brión. Ten a palabra. Boas noites. Gracias, señor alcalde. Todos estamos de acordo de que a Praza de Estudiantes precisa unha reforma, unha remodelación e acondicionamento que se faga máis cómoda e útil, posto que o deseño original que a día de hoxe permanece xa non cobre as necesidades da poboación de estudiantes que a usa e das familias ou deportistas que acuden ao paseo de Coroso ou á praia no tempo de verán. Este grupo de goberno se estivo e segue a traballar neste proxecto de remodelación da Praza de Estudiantes, tendo en conta, ademais, as necesidades das persoas que a usan acotivo, así como da comunidade educativa ca que se reuneu en varias ocasións, como pode ser o director do IES Coroso ou a directora do número 1. Esta praza é moi aceptada por todos os usuarios e non podemos deixala nunha praza diáfana como vostedes pretenden. E direille máis, unha obra destas características non se fai dun día para outro. Ten que ser unha obra consensuada e definida por técnicos municipais, non por un estudo externo que vostedes nos traen feito nun día. No proxecto que xa estamos a traballar, propónse o cambio de pérgolas adaptándoas ao benestar da veciñanza, e neste caso, a maiormente aos estudiantes, así como a ver a posible situación da mesma. As zoas de arboreo, dotala de algunha zoa con sombra, así como de mobiliario urbán axeitado, as amplas bancadas e evitar zoas oscuras que presten a accións ilícitas. Pois concluyo, indicándolle tanto ao Partido de Barbanza Independiente como ao resto dos partidos que a Praza dos Estudiantes é unha necesidade. Ninguén mellor que os que estudiamos ali o sabemos. Na que este grupo de goberno, como xa dixen anteriormente, xa está a traballar. Pero o proxecto de remodelación que presenta o seu grupo non recolle
ningunha das melloras que as nós nos fixeron chegar os usuarios e que semellan imprescindibles para facer desa praza un lugar de descanso e lecer, e non só de paso, polo que propoñemos esta seguinte emenda de supresión dende comenzando pola súa demolición ata o final. Gracias, señora Brión. Señora Lorduí, para rematar. Bueno, pues debido al éxito que tuve con los demás grupos, no me queda más remedio que aceptar la enmienda del grupo del Partido Popular. El proyecto era un ejemplo, no era necesariamente eso, ni estaba valorado ni mucho menos, porque nosotros lo que pretendíamos era mejorarla. Si con su apoyo y con todos los presentes que nos puedan apoyar, pues se consigue mejorarla, pues de alguna manera, pues será bienvenida. Muchas gracias. Gracias, señora Lorduí, gracias polo seu tono tamén. Mire, simplemente unha cousa, porque a min de vez en cando me gusta facer xusticia no pasado. Esta obra evidentemente foi en época do alcalde Ventoso, o arquitecto Luis Arrasquete, se non me equivoco, e se algunha obra desas ten, non sei, resultado, foi esa, é dicir, sempre a chavalada do instituto lle gustou estar ali, é dicir, sentarse, estar en aquelas escaleiras, facer grupo. Entonces parece que o que é o corazón desa obra debemos, o espírito, mantelo e intentar arranxala. Por eso a emenda iba no sentido de que se faga unha reforma para mellorar as eivas que hai. Mismo a pérgola hoxe en día, se se pon no sentido de por onde pasa o autobús, sírvelle precisamente para non mollarse, esperar o autobús. É dicir, unha serie de melloras que poden levar e que estuvo o arquitecto municipal ali para ver, non? Polo demais, pois vamos a votar logo o que se faga o proxecto de reforma desa praza. Dito eso, pois votos a favor. Pois unanimidade, gracias aos presentes. Pasamos á seguinte con unha proposición do señor Covas sobre o apoio aos traballadores e traballadoras do Grupo de Empresas Ferrín. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bueno, quero dicir en primeiro lugar que eu presento esta moción en nome de Xan Francisco Castilla Suárez, que é o representante da Confederación Intersindical Galega, a CIGA. A proposición vai sobre o apoio aos traballadores e traballadoras do Grupo de Empresas Ferrín no Concello de Ribeira. Desde que esta central sindical obtivo a representación sindical na empresa Agustín Sarasquete e Hijos, con sede social nesta cidade de Ribeira e pertenecente ao Grupo de Empresas Ferrín, iniciouse unha campaña de persecución e acoso a aqueles traballadores e afiliados da CIGA por exixiren o cumprimento do convenio colectivo en materia de xornada, horas extras, salarios, etc., ao tempo que solicitarlle o cesamento da represión sindical. Diante da negativa da empresa ás demandas dos empregados e das empregadas, as actuacións da CIGA resultaron conducias de sentenzas e actuacións sancionadoras da inspección e, aínda así, a empresa negábase a cumprir tanto os fallos judiciais como os mandatos da inspección. Destacar que a empresa xa tuvo unha condena con indemnización á delegada sindical por vulneración de dereitos fundamentais en 2016. Entre moitas outras sentenzas, modificación sustancial das condicións de traballo, sancións, despedimentos nulos, etc. Esta situación de desacato e desobediencia continuada diante das instancias judiciais e inspectoras levou a nosa central sindical a presentar no mes de xullo unha denuncia penal nos xulgados de Ribeira por desacato reiterado e persecución sindical. A pesar das duras actuacións recibidas polos incumprimentos, a empresa continúa na mesma actitude e a data de hoxe constátase o retraso no impago de salarios, situación que se ven dando desde hai uns meses. O Grupo de Empresas Ferrín é beneficiaria dun convenio de colaboración co Concello de Ribeira, que é Move Ribeira, e a normativa legal sobre contratos do sector público no seu artigo 211.1i recolle literalmente como causa de resolución dos contratos administrativos o impago durante a execución do contrato dos salarios por parte do contratista aos traballadores que estiveran participando na mesma
o incumprimento das condicións establecidas nos convenios colectivos en vigor para estes traballadores e tamén durante a execución do contrato. Por iso, o Grupo Municipal do BNG solicita do Pleno da Corporación Municipal a adopción dos acordos. 1. Revisión do acordo ou convenio que o Concello de Ribeira ten en vigor co Grupo de Empresas Ferrín. E 2. Que se adoten as medidas oportunas de acordo coa legislación en materia de contratos do sector público. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez Cova. Señor Ferrón. Sí, agradecer a iniciativa presentada pola CIGA en canto a que nos podamos ter coñecemento directo e facernos eco neste pleno desta situación que a que non esteo tanto dos vaivenes da política social e política laboral e dos conflitos sociais e laborais lle parecerá como algo inconcebible que este pasando isto a estas alturas. Ben, xa noutras ocasións aquí se trouxo por outros temas de que ás veces entendíamos ou se entendía que non estaba ben controlada, ben fiscalizada, ben auditada o que se chaman externalizacións ou os servicios que directamente non presta o Concello pero que empresas colaboran co Concello. Non sempre é doado na sociedade na que estamos, ca inseguridade laboral co que se atopan moitos traballadoras e traballadores, non sempre é doado atopar que se den unhas circunstancias como parece ser que se dan por fin nesta ocasión. E é que hai que dicilo, arriscándose persoalmente, representantes das traballadoras e dos traballadores defenden o exercicio libre dos seus dereitos sindicais, dos seus dereitos laborais. Non é fácil porque, bueno, pois hai unha situación de inseguridade laboral grande, hai unha situación dun paro tremendo que está, ás veces, permitindo, desde o noso punto de vista, de que moitas veces sexa difícil para o colectivo das traballadoras e traballadores defender os seus dereitos. Ben, dada esta situación na que tiven ocasión de informarme algo máis polo miúdo, información que agradezo, quero aquí manifestar, en nome de Suma Ribeira, a nosa solidaridade cas traballadoras ante casos que parecen que son de presunta persecución sindical, de cousas tan incribles que xa que facer eco nestas no ano 2020 como que de intrusismo empresarial nas eleccións sindicais e parece ser que presuntamente incluso quere participar nas eleccións sindicais unha persona que é propietaria da empresa, como un traballador tamén desa empresa, nunha doble condición na que os xuíces parece ser, non sei se en última instancia, por eso dicen presuntamente, no que os xuíces lle din que zapater os teus zapatos e as eleccións sindicais non están feitas para que os empresarios participen directamente nelas. Fíxense vostedes, señor alcalde, do que estamos aquí falando. Ben, ante esta situación vergoñenta, lamentable, sí que é certo que tamén hai outras cuestións que aquí se deducen, se derivan, e que nestas cuestións que se plantexan en relacións ca empresa tamén se fan denuncias e requerimentos por temas de problemas de mantemento diante da empresa e problemas relacionados ca seguridade laboral. Ben, dadas estas circunstancias ou estos temas, o que xa anteriormente ben reseñou o compañeiro Covas, non nos queda máis de que nosotros solidarizarnos, como dixen ao principio, con esta proposición que presenta o BNG, a CIGA a través do BNG, solidarizarnos con ela e que de alguna maneira que nos movamos dentro da legalidade vixente, como non pode ser de outra maneira, pero sí que instar tamén a que o Concello se mova, digamos, ca eficacia suficiente para que se garantan un mínimo de dereitos no desenvolvemento dun servicio
que tamén é outro servicio de transporte público, que é un servicio público, e que pode ocurrir incluso que estes servicios moitas veces se vexan prexudicados, estes servicios dos usuarios, por parte destas actitudes empresariais. E entón que, sin máis, xa vou rematar, señor alcalde, pois agradecer que aquí se presente esta proposición, lamentar que teñamos que facernos eco e protestar e plantexar iniciativas por comportamentos empresariais impropios dos tempos en que vivimos, e o noso ánimo e todo o éxito do mundo para os traballadores e as traballadoras e os seus representantes. Grazas. Gracias. Antes de darlle a palabra ao señor Rial, estou vendo que me fan señas desde o que é a representación da CIGA para poder intervir. Se non lle dou a palabra é porque o reglamento orgánico mo impide. Ao final do pleno, unha vez que se levante, inda que tampouco cumpliría co reglamento se está previsto que se poda facer unha intervención por parte do público. Se aí a quixera facer, pois non habría inconveniente, pero, bueno, teñolle que denegar esa solicitud porque presentaría un precedente, lóxicamente, que sería difícil de comprobar, o sea, controlar no futuro. Por eso lle pido disculpas, pero ao final do pleno, se usted o considera, pois podrá facer a pregunta ou a cuestión que considere oportuna. Dito eso, señora Rial, ten a palabra. Sí, gracias, señor alcalde. Buenas noches. Bueno, en relación a esta proposición del partido del BNG, manifestar, bueno, que desde el Partido Socialista estamos al lado de los trabajadores, y si bien es cierto que conocemos que hay trabajadores que están, pues en principio contentos y en buenas condiciones con la empresa Ferrín, también es cierto que existen trabajadores con los que existe conflicto, pues en relación a sus contratos de trabajo. Como se ha manifestado por parte del compañero Cobas, dichos conflictos se están solucionando, se están demandando en vía judicial, y entendemos que es esa vía la que tiene que dar solución al problema de la empresa con sus trabajadores, puesto que desde el Concello entendemos que no se le puede dar solución a estos problemas laborales. En cuanto a los puntos que se mencionan por parte del bloque del BNG, en relación al punto primero, la revisión del acuerdo con el convenio que tiene con la empresa, entendemos que es necesario hacer esta revisión hablando con la empresa Ferrín para que la misma se justifique cuál es la situación actual en la que se encuentran sus trabajadores, cuál es su situación jurídica, los problemas que tienen y cómo pretenden solventarlos. Y en relación al segundo punto, sobre las medidas a adoptar por parte del Concello, como no se especifica, lo único que manifestamos es que dichas medidas no perjudiquen a los vecinos usuarios de este servicio público, puesto que tienen unos beneficios económicos que intentaríamos que no se perdieran. Nada más. Gracias, señora Rial. Señor Mariño. Señor alcalde. Señor Cobas, dicho sea antes de nada, el apoyo de nuestro partido, el Partido Barbanza Independiente, a todos los trabajadores y trabajadoras de la empresa Ferrín y de cualquier empresa. Pues sabe usted, señor Cobas, los servicios públicos de los que tanto habla usted se mantienen también gracias a las cotizaciones que hacemos todos desde nuestros trabajos. No sé si para usted esto es ser muy capitalista. Usted, señor Cobas, ya sabemos que cotiza muy bien, gracias al ayuntamiento. Es más, yo creo que le han subido el sueldo con los últimos presupuestos de noviembre, aprobados, casualidad, por usted. En otras palabras, usted mismo se sube el sueldo de los 25.000 euros. En otras palabras, para sostener al gobierno. Señor Mariño, si bajan las cotizaciones, será más difícil mantener servicios de sanidad, de educación y de justicia, de lo que tanto habla. Mire usted, esta empresa da trabajo a unas 15 familias de Ribeira. Paga 15 o más, me están diciendo aquí. Pagan sus rodajes en Ribeira. Este partido, el Partido Barbanza Independiente, no va a poner la soga al cuello a una empresa. Que sean los tribunales. Cuando a nivel fiscal hay algún problema, estoy seguro que los servicios económicos del Concello
así lo indicarán, actuarán en consecuencia frente a convenios o frente a cualquier tipo de adjudicaciones. Si no se trata con dignidad a los trabajadores hay que defenderlos. Pero para eso también tenemos la magistratura de trabajo. Este ayuntamiento tiene que velar que el trabajo que realice esta empresa esté bien y que cumpla con el servicio contratado. Mire usted, con esta decisión que se tome, si se tomase aquí esa decisión tal cual la trae usted en esta moción, podríamos perjudicar más a los trabajadores y a muchas familias. Suprimir contratos o dejar caer que se pueden suprimir contratos, no creemos el Partido Avance Independiente que sea la mejor solución. Mire usted, esta empresa quien beneficia al final es a los ciudadanos de Ribeira, a los ciudadanos de todas las parroquias. Pues así como yo en mi trabajo también tengo que adelantar el cobro, vender unos medicamentos y cobrar a un mes o a 2 meses, también esta empresa, con el trabajo que está realizando con este Move Ribeira, también le hace un adelanto a los vecinos. Me gustaría saber si la Administración, en el caso del Ayuntamiento, está cumpliendo con los pagos a la empresa Ferrín y en qué plazo. El señor interventor lo podría decir. Pero bueno, independientemente de la respuesta, tengo que decir, por los datos que obran en... ¿Puedo seguir? Independientemente de la respuesta, tengo que decir, por los datos que obran en mi poder, Ribeira estaría pagando antes que otros ayuntamientos. Mire usted, los conflictos particulares de algún empleado o delegado sindical no voy a entrar. Solamente les digo que con las averiguaciones que hemos hecho, los empleados están cobrando a la fecha. Señor Cobas, no criminalicemos a las empresas tan alegremente, pues es un hecho que se puede ver y constatar que las líneas de bus urbano no deben ser a día de hoy muy rentables y apenas debe pagarse el combustible. Estoy seguro que si se preguntase a los conductores si están de acuerdo que la empresa Ferrín, si quisieran que la empresa Ferrín siguiera o no siguiera, estoy seguro que todos quieren que la empresa Ferrín siguiera prestando ese servicio. Ustedes sigan apretando y conseguirán que podamos tener en riesgo que quede desierto el concurso de concesiones. Pero viendo cómo está el panorama, quisiera yo ver cuántas empresas se pueden presentar. Ya sé que a usted, a lo mejor, si las líneas son más o menos rentables, a usted, si la empresa va a la quiebra, no va a la quiebra, si no es rentable, a usted poco le interesa, porque como le decía al principio, usted pues está cobrando 2 sueldos en este momento. Nada más, muchas gracias, no tengo más que decir. Gracias, señor Mariño. Señora San Pedro. Gracias, señor alcalde. De que intervenga, simplemente decir que unha vez que a empresa pois presenta a factura está cobrando nun término medio de 10 días. En primeiro lugar, pois o noso apoio aos traballadores que pois en este caso sinten ou son pois teñen pois algún agravio coa empresa, pero eu, de verdade, compañeiro Cobas, que entendo que vostede trae aquí esta moción para darlle cobertura pois ao seu sindicato. Sabe que quen lle fala, ademais, acudeu ás xuntanzas, que por interese xeral nos parece un tema que de verdade pois suscita interese para este equipo de goberno, e mesmo quen lle fala se ofreceu a mediar entre as partes, sendo isto algo que pois dun xeito se nos escapa un pouco das competencias. Como dixo pois a compañeira Rita, os temas están en sede judicial e ali será onde se teñen que ir solucionando. Do mesmo xeito que tamén este equipo de goberno foi quen de recibir a empregados que non pertenecen ao sindicato e que amosan pois ser un grupo pois tamén numeroso e defenden pois ese posto de traballo, xa que de revocar o convenio ou andar aí co convenio ás voltas, pois se deixaría de prestar un servicio, entón sí que a empresa pois podería sufrir problemas económicos e, por tanto, os traballadores pois tamén están preocupados porque ven peligrar eses salarios, ven peligrar pois tamén a estabilidade das súas familias, que, como comentaba por aquí antes, se comentaba na Tasca Mariño, pois pagan o rodaxe en Ribeira, tributan en Ribeira, entón, pois, que son familias de Ribeira. Pero que, ademais, eu vaya por diante, que o que me parece tamén moi importante que vostedes falan desa normativa legal sobre os contratos do sector público, e o que temos aquí, os convenios que temos aquí de Ribeira Move,
non son un contrato, non é un contrato, é un convenio cunha entidade colaboradora cuxo beneficiario final é único, é o veciño e a veciña de Ribeira. E máis, eu creo que se puxéramos en perigo este convenio, os que serían perxudicados serían os ribeirenses, porque serían os mozos que viaxan aos institutos, serían as nosas maiores, serían os nosos xubilados, en xeral serían as persoas de Ribeira e os cidadáns de Ribeira que necesitan do servicio de autobús pois para trasladarse dentro do ámbito urbano. Polo tanto, quenes necesitan deste servicio, eu penso que serían os perxudicados, deixarían pois de ter ese beneficio económico e pasarían outra vez pois a pagar ese €40, ese €35 en vez de pagar pois esos 60 céntimos ou €1 dependendo do viaxe. Pois para finalizar, a verdade é que dito todo isto, eu vaya por diante o noso apoio, o apoio deste equipo de goberno pois a todos os traballadores e traballadoras. Nós seguimos brindando pois a nosa presencia, a nosa implicación para continuar pois esa intermediación. A verdade que o que nos gustaría sería poder chegar a un acordo entre as partes, un acordo que sexa frutífero para todos, que sexa frutífero para a empresa, para os traballadores, para o pueblo de Ribeira, e a verdade é que non creemos que con esta moción pois sexa a mellor solución para todos eles. Gracias, señor Vázquez Cobas. Gracias, señor alcalde. Señora San Pedro, mire, a CIGA é o sindicato máis grande de Galicia, tanto en número de afiliados como en número de delegados. Non é unha cuestión particular de un sindicato. Está defendendo aos traballadores, e os que están defendendo son as delegadas, en este caso, que defende a todos, que foron elexidas democráticamente nunhas eleccións. E quero dicir claramente que a vontade dos traballadores sempre foi unha vontade aberta ao diálogo. Vostedes dicen, estalle pagando puntualmente o Concello, sí, pero eles non están cobrando. Claro. E non se pode dicir que frente a esta vontade aberta ao diálogo dos traballadores, a patronal teña a mesma. Porque, mire, non respeta o convenio colectivo, nin as actas de inspección, nin as sentencias judiciais. Estamos falando de dúcias e dúcias de sentencias, non é unha, nin dúas, dúcias e dúcias. Aquí hai unhas cuantas. E tanto é así que xa lle puxeron unha denuncia polo penal. Non é que os traballadores estexan nunha situación de non a todo, non. Todo o contrario. Porque os traballadores de Ferrín, estes traballadores que están aquí cas sentencias, estes traballadores queren a empresa Ferrín e traballan para ela, e traballan en ela, vale? Iso ten que quedar claro, Miren, eu creo que este pleno non debe consentir que unha empresa coa que o Concello ten un convenio, efectivamente, acose a unha delegada sindical representante dos traballadores e das traballadoras. Non é un asunto particular dunha persoa, é a delegada elexida democráticamente polos traballadores e as traballadoras desa empresa. Vale? E creo que nós non podemos mirar para outro lado. Cando hai personal que está acosado e sen cobrar, porque se collemos e miramos para outro lado, cal é a mensaxe que trasladamos ás veciñas e aos veciños? E aos traballadores e ás traballadoras? Pois que somos cómplices destas prácticas antisindicais, prácticas de acoso, e nós, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego, de ningunha maneira aceptamos este tipo de prácticas. E por eso pedimos que se vote a favor desta moción a todas e a todos os señores concelleiros. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señor Vázquez Cobas. Eu coincido con vostede que non podemos mirar para outro lado e podemos apoiar ao que son os traballadores de 1000 formas.
O noso grupo o que cree está disposto a facer toda a intermediación que cree que o que vostede propón non só non beneficia aos traballadores, sino que sobre todo o que perjudica é aos 3.000 usuarios que teñen unha tarjeta. Por qué? Porque non é un contrato, é dicir, non lle estamos dando cartos á empresa. A empresa cobraba un 35 ou a veces en algún tramo un e sigue cobrando un 35. A quen lle estamos dando eses 35 céntimos é ao ciudadano de Ribeira por utilizar o transporte público. Por qué? Porque non podemos ter un señor do Concello de intervención ou de tesorería á porta do autobús dándolle 35 céntimos a cada veciño que sube ao autobús. Por eso, o que fai a empresa é de entidade colaboradora a través do que supón facer todo o traballo administrativo da tarjeta, pois facilitalo deste xeito. Cal é o acordo con esta entidade colaboradora? Pois os viaxes que tiña no momento que firmamos eso, ter unha rebaixa para todos os usuarios dun mínimo de 135. E a partir de aí, a partir do que viña tendo a empresa, dá igual os miles de ciudadanos de Ribeira que suban en ese autobús que siguen pagando €1, pero o Concello non por nada. Polo tanto, cando menos, estamos evitando que salgan do peto dos cidadáns de Ribeira os 120.000 euros que temos de acordo con ese plan MOVE, máis todos os miles de euros que non se pagan a partir do que era o incremento, digamos, de rutas ou viaxes que se están facendo, que aí xa non me meto, pero seguramente son moitos. Por lo tanto, creo que aprobar isto non sei se vai en beneficio dos traballadores, pero evidentemente vai en perjuicio das 3.000 personas ás que estamos axudando. Eu volvo a repetir, eu estou dispuesto, tamén así yo fixen saber ao secretario xeral da CIGA en Santiago cando o vin, a facer a toda a intermediación que queiran, poñer o Concello no papel que queiran para intentar chegar a un acordo. Pero a partir de aí creo que o que vostede pretende, pois sinceramente non só non beneficia aos traballadores, xa non vou entrar se beneficia ou perjudica a empresa, pero sí que perjudica aos ciudadanos que están tendo unha axuda por parte do Concello e que se transmite a través desa tarxeta onde hai ou temos constancia 3.000 usuarios. Por iso vamos a votar a súa proposta e a partir de aí, como lle decía, sigue en pé a miña palabra de intermediación no que soliciten. Votos a favor da proposta do BNG? Votos en contra? Abstencións? Queda denegada esta proposición e pasamos, se lle parece, a hora que son as 10:05, a ter un descanso de media hora hasta o que son as 11:25. Pois moitas gracias.
reanudamos a sesión. O seguinte punto, que é o noveno, presentado pola señora Rita Rial, sobre o financiamento das entidades locales na prestación do servicio de axuda no fogar. Ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Os concellos somos a administración máis próxima á cidadanía, estando en contacto directo coa veciñanza, pero estamos a asumir cada vez máis competencias impropias que deberían asumir outras administracións, competencias que non veñen acompañadas do suficiente correspondente financiamento con que facerlles fronte. A axuda no fogar é unha desas competencias impropias a que corresponden ás administracións autonómica e estatal, pero que cada vez de xeito máis preocupante está a supoñer unha carga financiera ás veces xa inasumible para os orzamentos locais. A Xunta de Galicia aporta dende o ano 2008 a cantidade de 9,70 euros por hora como máximo, sen levar a cabo neste intervalo ningunha actualización, quedando estancado o prezo hora na cantidade mencionada. Outras administracións, como a Deputación da Coruña, aportan dende o ano 2018 a cantidade de 12 euros a hora, un precio moito máis acorde co custo total do servizo. O que está a suceder neste momento é que os concellos vense na obriga de actualizar as licitacións para a prestación deste servizo. Estas novas licitacións, as que agora temos que facer fronte dende os concellos, contemplan actualizacións de prezos que van dende os 16 euros hora ata os casi 23 euros, xa que, como é normal, nos últimos anos os salarios incrementáronse e os convenios colectivos modificáronse. Dito incremento de prezo hora redunda, en gran medida, nunha xusta mellora nas precarias condicións contractuais que a día de hoxe sufren os traballadores e os traballadores deste servicio. É unha mellora de prestacións ás persoas usuarias, fundamentalmente persoas maiores e dependentes. Polo anteriormente exposto, o Grupo Municipal Socialista presenta para a súa consideración e aceptación pola Corporación Local o seguinte acordo: instar a Xunta de Galicia e o Goberno do Estado a asumir o custo dunha competencia que lle é propia, en canto menos dotar aos concellos das cantidades orzamentarias suficientes para facerlles fronte, chegando como a mínimo a aportación que fai a Deputación da Coruña. E instar a Xunta de Galicia a negociar e aprobar cos concellos, a través da FEGAMP, nos primeiros 4 meses do ano 2020, un sistema de financiamento xusto e acorde coas condicións laborais do ano 2020, que permita aos concellos manter e mellorar o servicio de atención á dependencia e axuda no fogar. Gracias. Gracias, grupos que deseen intervir. Señor Ferro. Hola, boa noite. Con respecto a isto, tendo en conta tamén porque vin que creo que hoxe se presentou unha emenda por parte do Partido Popular, entón aquí hai un tema de fondo, non? Que é que se pide que haxa financiamento suficiente para un tema esencial como os servicios de axuda no fogar. E entón parece que se presenta unha cuestión sobre a dilucidar e é de quen é responsable, que a administración é responsable de que haxa esa infradotación de recursos para os concellos e que de alguma maneira, bueno, de alguma maneira non, e que na práctica teñen que ser os concellos quenes voten máis dos seus presupostos propios para cubrir as deficiencias orzamentarias deste servicio. Si entendo que isto vai por aí a cuestión. Ben, dúas cousas importantes, non? De primeiro que si é certo que por parte de todas as administracións, e nomeadamente do Goberno Central e do Goberno Autonómico, se debía de proceder a cumprir estrictamente a legalidade en materia de financiación con respecto a este concepto. Segundo, esa financiación debe de ser acorde para cumprir cos convenios propios do sector. Antes se falaba en outra moción que, bueno, de situacións que se dan en incumplimiento no sector e lamentablemente en este sector das persoas que traballan nos servicios de axuda no fogar seguramente non están dotadas dunha infraestructura que lles dé cobertura sindical para poder reivindicar os seus dereitos. Pero a realidade, desde o coñecemento que eu teño, pero que non podo demostrar, como moitas outras cuestións, é que se está dando uns salarios inadecuados, unhas gratificacións económicas inadecuadas
a moitas traballadoras e traballadores de asistencia no fogar. Ben, dúas cuestións, entón, que esa licitación debe ser suficiente e que, ao noso entender, serían as administracións que tiñan que dotarse de mecanismos eficaces para auditar o cumprimento real desas servicios que se presten polas percepcións que reciben estas empresas, non? E que tamén eso leve a que sempre se cumpra co mínimo, que os convenios establecen mínimos, e parece de risa decir isto, pero establecen mínimos e non establecen máximos, e os convenios establecen os mínimos que se deben de cumplir por parte das empresas que contraten a estas persoas de asistencia de axuda no fogar. Entón, creo que non nos debíamos de perder o dedicar demasiadas enerxías, non perderse, dedicar todas as enerxías en botar as culpas de si desto ten máis culpa a Administración Central ou a Administración Autonómica. A cuestión é que sí que escoitarei as distintas intervencións, pero que é importante que estén axeitadamente, adecuadamente, coherentemente dotados de recursos estes servicios de axuda no fogar, e que se cumpla tamén co que antes dixen de que é necesario tamén velar porque se cumplan con os dereitos das traballadoras e dos traballadores. E este, ademais, é un tema, xa para rematar, no que lle debemos dedicar nesta corporación e nas corporacións e na sociedade en xeral unha importancia moi grande, porque son partidas as de servicios sociais, asistencia no fogar, que se van ter que ir acrecentando ao longo dos anos debido, entre outros temas, a envellecemento da poboación, e que haberá que buscar solucións para que realmente se poda responder ás necesidades que reclama a sociedade en canto a que haxa unhas condicións de vida, haxa unhas condicións de vida e de asistencia no fogar digna para aquelas persoas que objetivamente o necesiten. Moitas gracias. Gracias, señor Ferrón, señor Pérez Barra. Moitas grazas. Ben, pois aquí hai evidentemente un problema de financiamento, non só dos servizos de axuda no fogar ou nos servizos sociais, senón que tamén hai un déficit de financiamento a nivel galego, non? O Estado recada máis impostos en Galiza dos que despois nos inviste, nos dá, non? Ese é un problema de dependencia que o BNG ten denunciado ao longo de moitos anos. Sempre estamos dicindo que o Estado non pode ser quen recade os cartos para despois darnos a esmola e dicir que vivimos financiados, non? Estou a referirme como o Estado, por exemplo, non permite que Galiza recade o 100% dos seus impostos, como poden ser outras nacións e comunidades do Estado, como poden ser Euskadi ou a Comunidade Foral de Navarra, non? Onde recadan directamente os seus cartos e despois transfiren tamén en temas de solidaridade unha parte co Estado. Pois ben, os servizos sociais tamén, cando dentro do BNG denunciamos que Galiza está infrafinanciada, pois tamén estamos denunciando que está provocando problemas como este, non? Que os servizos sociais pois non están sendo ben financiados, basicamente porque os concellos galegos reciben menos cartos que outros concellos a nivel do Estado. E voulles a poñer un exemplo, non? Mentres que as grandes cidades do Estado reciben 500 euros por habitante, as cidades galegas tan só reciben 250 euros por cada habitante. E para que isto se traduza nun exemplo que poidan comprobar facilmente, dicirlles que, por exemplo, a cidade de Zaragoza pois ten maior financiamento que as 7 grandes cidades galegas. Polo tanto, aí estamos vendo unha discriminación, non? Desde o BNG nos estamos de acordo en pedirlle a Xunta de Galiza e máis ao Estado un maior financiamento dos servizos de axuda no fogar, porque precisamente son servizos que axudan as persoas maiores e evitan moitas veces traslados a residencias ou cando menos poden retrasalos. Sabemos que temos unha cultura na que as persoas maiores gostan de estar nas súas vivendas, obviamente, é un avellentamento moito máis digno para estas persoas, e dentro do BNG estamos de acordo con que hai que financiar axeitadamente
os servizos sociais, non? Basicamente tamén o servizo de axuda no fogar. E precisamente, e tal e como recoñece a señora Rial nesta proposición dende a Deputación da Coruña, dende que gobernan o Partido Socialista e o BNG, pois incrementouse en varios millóns de euros, concretamente pasáronse de 4 millóns de euros a 7 millóns de euros o reforzo en servizos sociais, permitindo que concellos da provincia da Coruña pois poidan contratar a máis persoal técnico, persoal administrativo e incluso máis persoal para axuda a domicilio, cuestión que é primordial. Agardemos que dende a Xunta tamén se tome en consideración ese bo traballo que se está facendo de aumentar o financiamento dos servizos sociais por parte da Deputación. Tamén consideramos que instar a Xunta de Galiza e ao Estado para que doten suficientemente os servizos sociais está ben, pero tamén temos que ir ao cerne da cuestión, non? Que é o financiamento global que reciben os concellos, e nós estamos vendo que os concellos galegos están sendo discriminados por parte do Estado cando recibimos menos cartos, non? E sobre todo tamén unha cuestión que é importante. No sistema de financiamento local tamén ten que primar outra serie de cuestións como pode ser a dispersión poboacional ou o avellentamento da nosa poboación, non? Que nos custa moito máis levar eses servizos ás nosas veciñas e veciños porque temos unhas condicións singulares que tamén merecen unha maior dotación de recursos, non? Pola nosa banda estamos completamente a favor da proposta e imos votala favorablemente. Mais nada, grazas. Moitas gracias, señora Pous. Gracias. Ben, pola nosa parte vamos a apoiar a proposición presentada referente a esta reclamación de máis financiamento para o funcionamento dos servicios sociais. Sabemos que o esforzo que están a facer os concellos é un esforzo importante para atender a toda esa necesidade e toda esa demanda que se plantexa. Somos a administración máis próxima ao cidadán e, polo tanto, son, dende logo, pois os que estamos en ese contacto directo e os traballadores sociales, as persoas que son coñecedoras de esa demanda e de esas necesidades. Un gran logro esa lei da dependencia, señora Rial, pero foi unha lei de dependencia que naceu coxa nun primeiro momento, porque foi feita cas mellores das intencións, pero faltándolle o máis importante, o máis fundamental, que é o financiamento. O dotar de recursos económicos para poñer en marcha e cubrir todas esas atencións que tiñamos a nivel de todo o Estado español. Galicia, polas súas particularidades, ben o dicía o señor Barral, por esa dispersión poblacional, por ese avellentamento que temos da población, temos tamén maiores usuarios, maior número de usuarios que demandan estes servicios. Polo tanto, a nosa postura vai a ser apoiar, como non pode ser de outra maneira, que se incrementen as financiacións e que axuden a paliar o esforzo que se está facendo dentro do Concello. Que, aínda que considerando que incrementen, que poidan incrementar, eu creo que non vamos aínda así poder prescindir desas aportacións municipales que se están facendo. Mais nada, moitas gracias. Gracias, señora Barreiro, ten a palabra. Gracias, alcalde. Moi boas tardes a todos e todas. Bueno, noite xa. Ben, comenzarei dicindo que coincido con vostede no interese na preocupación na prestación dos servicios básicos, como é o servicio de axuda no fogar. Estamos a falar de persoas maiores e dependentes e, polo tanto, vai por diante o compromiso deste Concello na prestación do mesmo. Compromiso que se reflexa no incremento da partida orzamentaria ano tras ano. Nós, sin embargo, non estamos de acordo con que os APSE é unha competencia impropia, como din vostedes. De feito, vostedes mesmos afirman na súa propia exposición de motivos que a administración local é a administración máis cercana ao cidadán. Polo cal, parece o que o máis ha caído é que sexa o Concello que empreste este servicio. E tamén así o fan constar na Lei de Servicios Sociais de Galicia, aprobada, por certo, por un goberno do PSOE na nosa comunidade. Non só establece que lle corresponde aos concellos prestalo, senón que ademais é un servicio mínimo obrigatorio.
Coincidiremos vostede máis eu, señor Arial, en que a Lei de Dependencia establece un financiamento 50% entre a Administración do Estado e a Administración Autonómica, pero a realidade é que a Xunta de Galicia está a asumir 3/4 partes, é dicir, un 76% do pago é a Xunta por parte da Xunta e un 24% por parte do Goberno do Estado. A Xunta está a deixar de percibir unha cantidade de 200 millóns anuais por incumplimento deste acordo. Polo tanto, estará de acordo comigo que con estes cartos que nos deben á dependencia seguramente chegaríamos a unha aportación cero por parte dos concellos. Se o Goberno do Estado pagase esta aportación, incluso podería ser superior a esos 16 euros dos que vostede nos fala. A Xunta está a facer un importante esforzo económico no financiamento da dependencia. Só para os concellos da provincia da Coruña aporta máis de 48 millóns de euros. Esta cantidade é 14 veces superior da que se destina na Diputación da Coruña ao SAF básico. O Servicio de Axuda no Fogar supón unha das partidas económicas máis grandes dos orzamentos da Xunta de Galicia para a atención á dependencia. Neste ano 2020, o investimento por parte da Administración Autonómica superará os 76 millóns en toda Galicia, é dicir, un 1,6% superior ao ano 2019. Un investimento co que se consolidan os avances conseguidos neste servizo nos últimos anos e co que a Xunta volverá a aumentar o número de horas do Servicio de Atención no Fogar, que financia os concellos. O número de horas no noso concello foron 72.000. Este dato é un fiel reflexo do alcance deste servizo, como decía o señor Barral, que non é como fai a Diputación, que non se está a pagar con eses 7 millóns un personal técnico ni un administrativo. Se están dando horas reais á xente dependente que o necesita. O que vostede está a nomear na súa exposición de motivos non se asusta totalmente á realidade do noso concello. Porque, claro, o SAP básico estamos a falar a concellos de menos de 20.000 habitantes, que é de libre designación, porque non necesita que sexan obligatoriamente dependentes os que reciben estes cartos. De libre concorrencia tamén. O sea, non arranxaría o noso problema de fondo. Galicia é a comunidade autónoma de referencia en toda España en axuda ao fogar. Os datos do Inserso sinalan que na actualidade 23.884 galegas e galegos reciben coidados en atención profesional nos seus domicilios. Esta cifra supón case un 33% de dependentes atendidos a través dos diferentes programas e prestacións de dependencia. Tamén supón que nos últimos 10 anos de goberno do Partido Popular de Galicia multiplicarse por 16 as persoas que se benefician do servicio de axuda no fogar. E, ademais, quero facer fincapé nunha cousa. A mesma emenda que nos presentamos que insta o Goberno da Nación a que cumpra o 50% da Lei de Dependencia, foi un dos puntos para que o Bloque Nacionalista Galego apoyase o Goberno de Pedro Sánchez. Si quere, teño aquí e leollo. El Gobierno adquiere en esta legislatura el compromiso de aportar el 50% estable que corresponde a la Administración General del Estado para la financiación de la Ley de la Autonomía Personal y de atención a personas en situación de dependencia, con las especificidades que corresponden a Galicia. Vaya, remata. Para compensar el sobrecoste en la prestación de los servicios debido a la dispersión y el envejecimiento de la población, así como los recortes producidos en el año 2012. Por iso, presentamos unha emenda que vai neste sentido. Emenda que, de cumprirse, arranxaría moitos problemas aos nosos veciños e veciñas. Estarán todos de acordo comigo nesta emenda. Fíxense vostedes o que acabo de decir, si se poderían, con esos 200 millóns de euros anual que nos deben, arranxar moitos problemas da dependencia. Remate, por favor. Bueno, pola miña parte, paso a ler a emenda e remato. Xa conocen. Bueno, pois pola miña parte nada máis e moitas gracias. Venga, pois señora Rial, ten a palabra. Sí, gracias. Bien, queríamos, bueno, desde el Partido Socialista decir que, bueno, ahora desde el Partido Popular parece ser que, bueno, se dirigen a que el Gobierno del Estado actualmente, pues, que no cumple con la Ley de Dependencia y se reclama, pues, un sistema de financiación justo para mantener el servicio de atención a la dependencia, la ayuda al domicilio. Pero la realidad es que es la Xunta la culpable de la no dotación a los concellos de la financiación necesaria.
pretende que el gobierno actual incremente su aportación, lo cual nos parece curioso porque en el anterior gobierno central, cuando estaba el Partido Popular en él, ahí no se pidió ningún cumplimiento de ley de dependencia, no se pidió ningún incremento ni 50%. Todo lo contrario, durante el gobierno del Partido Popular lo que se hizo fue incumplir claramente la ley, incluso intentar eliminarla. ¿En qué sentido? En el primer Consejo de Ministros se paralizó la incorporación de nuevos dependientes al sistema. En los presupuestos generales del Estado se consignó 0 euros frente a los 283 millones de euros que había en los presupuestos del 2010. Y como la partida presupuestaria a las comunidades autónomas no era obligatoria, el recorte realizado por el Partido Popular, cuando estaba en el gobierno central, ascendió a un total aproximado de 566 millones de euros. Por si fuera poco, el gobierno central, estando el Partido Popular en él, implantó el copago para las personas dependientes, redujo un 15% la prestación económica a los familiares cuidadores de personas dependientes, en su gran mayoría mujeres, y para colmo el copago de las personas dependientes pasó a ser hereditario a sus descendientes. También elevó el Partido Popular el plazo a 2 años para la tramitación de los expedientes de las solicitudes de dependencia para conceder estas ayudas, siendo, cuando se hizo la ley de dependencia, pues un plazo de 6 meses más razonable. Y anularon que los derechos fueran retroactivos para que los familiares que cuidaron a esta persona dependiente mientras se tramitaba durante 2 años este expediente, no pudiesen cobrar la ayuda si llegaba a ser admitida. En nuestra propuesta que hacemos aquí, bueno, lo que instamos es que se le pida tanto a la Xunta como al Gobierno asumir el coste de llevar a cabo esta asistencia, esta ley, y la propia ley de independencia recoge cómo se financiará este sistema para la autonomía y la atención a la dependencia, correspondiéndole al Estado el 49,2% y correspondiéndole a las comunidades, junto con los propios beneficiarios, el 50,8%. Nada más, gracias. Bueno, pues entonces pasamos a votar o que a emenda que basicamente conocen todos ustedes, que as dúas administracións paguen o 50%. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Pasamos logo a votar o que é a proposta da señora Rial. Votos a favor da mesma? Votos en contra? Abstencións? Pois queda aprobada a emenda. Perdón, a proposta, a proposición. Pasamos logo a outra proposición do señor Vilas sobre a colocación dunha visera na zona de entrada ao Hospital do Barbanza. Ten a palabra, señor Vilas. Moitas gracias, señor alcalde. Paso a exposición de motivos. En días de chuvia intensa, a accesibilidade ao complexo sanitario pola entrada principal do Hospital do Barbanza, estou a falar, faise moi complicado para as persoas con mobilidade reducida ou diversidade funcional, persoas maiores en silla de rodas que teñen que ir a unha consulta ou unha revisión. Se está chovendo, tes que baixar do coche e poñerlle un plástico encima ou un paraguas, pero a persona acabase mollando igual. Cando hai temporal, pode recurrir, para evitar esta molladura, a pedirlle permiso á supervisor ou á coordinadora de urxencias para entrar pola zona de urxencias, xa que existe un cuberto que facilita a accesibilidade e impide que podan mollarse. Pero sempre que sexa unha persona con mobilidade reducida ou pacientes críticos, e de todos os xeitos é unha merma de tempo moi notable para uns e para os outros. A instalación dunha visera dun pouco máis do ancho da acera frente á entrada principal facilitaría solventar o inconvinte que sufre este colectivo e calquer outro usuario que teña que acceder ao recinto sanitario e que os protexa das inclemencias do tempo hostil. Deixamos o diseño a criterio dos técnicos do organismo que corresponda, unha visera que protexa as persoas da chuvia, excepto tipo ménsula de aluminio resistente á corrosión, con pezas en aceiro inoxidable, unha cubrición en plancha de policarbonato, metacrilato ou vidrio laminado. Achegamos 3 modelos posibles para poder elixir. Esta obra beneficiaría a unha importante poboación e redundaría nun aumento da seguridade e na accesibilidade ao Hospital do Barbanza. En definitiva, nunha mellora da vida das persoas, que, a fin e ao cabo, é o que perseguimos. En virtude do exposto, o Grupo Municipal Socialista insta ao Pleno da Corporación Municipal a adopción do seguinte acordo. Que
que por parte de quen corresponda se adopten as medidas oportunas para dotar a zona de entrada principal do Hospital da Barbanza dunha visera de protección para mellorar as condicións de accesibilidade ao centro sanitario dos pacientes e usuarios do centro asistencial. Moitas gracias. Gracias, grupos que deseen intervir. Señor Vázquez Cobo. Grazas, señor alcalde. Bueno, pois nós estamos a favor, pero claro, ese por parte de quen corresponda, pois é a Xunta de Galicia ou Sergas, claro. Pero bueno, sempre que non sexa o Concello, estamos a favor de que se faga. Gracias. Gracias, señor Mariño. Señor alcalde, vamos a ver, señor Vilas. O PSOE de Ribeira propón dotar a entrada do Hospital Comarcal dunha viseira de protección, correcto? Correcto. Después de pasar horas usted con su dedicación en el ayuntamiento y su equipo de colaboradores, usted y el Partido Socialista, lo que más le importa de todos los problemas que puede tener el complejo hospitalario, con todos los respetos, es dotar de una visera al hospital. ¿Me pierdo en algo? Porque yo... Señor Vilas, tienen ustedes que esmerarse un poco más, trabajar un poco más, porque para eso le pagamos ese tiempo de dedicación todos. Mire usted, me puede mirar a los ojos, o a las cámaras, y dígale al pueblo de Ribeira que la primera moción que trae el Partido Socialista a este salón de plenos sobre una moción sobre el hospital es colocar una visera. Mire usted, yo no soy ingeniero, pero creo que a priori hasta eso perjudicaría incluso el tránsito de autobuses. Yo no sé. Y después, como vecino y en mi trabajo trato todos los días a mucha gente que hace uso del hospital, yo, con todo el cariño del mundo, le puedo decir que nadie en mi trabajo me ha hablado nunca de que el problema que tenía el hospital era una visera. Nadie se me ha quejado. Mire usted, cuando un paciente llega al hospital, llega... Y, hombre, yo me estoy perdiendo algo en el camino aquí, pero cuando uno llega, actualmente ya entra directamente en esa visera o soportar, o como lo quieran llamar. Yo es que me estoy perdiendo algo en esta moción. Dejémonos ya de chorradas y de malgastar el dinero público, que eso se les da muy bien a todos ustedes. Al Partido Barbanza Independiente, yo le invito, a usted, no le invito al partido, le invito a este tema que le voy a decir ahora, le invito a sentarnos, otros no quieren tomar café, sí, pero, y hacer una moción conjunta para mantener los servicios que nos interesan en realidad. Y le digo, no vayamos también a perder el paritorio, como ocurre en otros sitios. Eso son problemas que le puede interesar a los vecinos de Ribeira. El número de celadores, el número de enfermeros y enfermeras, que haya un buen servicio de urgencias. Hace un poco había unas críticas en el tema gastronómico. Hemos salido en los medios de comunicación con los servicios de comedor. Eso es lo que preocupa. Eso es lo que nos interesa a los vecinos. Y este Partido Barbanza Independiente, que es un partido local, eso es lo que nos interesa. Aumentar también el servicio de camas para evitar saturaciones. Con todo los respetos, señor Vilas, centrémonos en lo que de verdad preocupa al vecino de Ribeira, que es llegar al hospital, ser bien atendido, rápido, salir con buen diagnóstico e irse para su casa, previo paso también a veces por la farmacia. Le invito a hacer, hombre, lógicamente uno no cobra aquí, usted cobra, pero yo no cobro aquí, entonces pues hay que preocuparse también del trabajo de cada uno. Le invito, los que cobran aquí pues ya cobran, le invito a hacer una moción en conjunto con los problemas que de verdad le interesan a los vecinos. Y le recuerdo, ese tema del paritorio, como otros muchos temas, eso es lo que hay que apoyar y hay que estar encima de esos temas del hospital. Y yo, sinceramente, señor Vila, esto de la visera, yo sí que necesito a veces una visera, pero este partido se va a abstener. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Señor Do. Gracias, señor alcalde. Boas noites. Señor Vilas, felicito por seu tono
e por a súa cordialidade con que vostede presenta as súas proposicións. E tamén me alegro, xa que esta que presenta vostede coincide ca que nos presentamos no noso programa. E anticípolle que votaremos que sí a esta proposición. Pero quero facerlle algunhas consideracións. No Hospital de Avanza estánse acometendo diferentes obras de mellora centradas no eido asistencial. Nestes momentos se está a actuar nas urxencias cunha obra complexa xa que se compatibiliza esa actuación ca actividade clínica. Unha vez terminadas estas actuacións, se repararían as fachadas, polo que nese momento poderíase analizar a proposta para o que sería esencial, levar a cabo unha análise técnica da capacidade portante do construído, xa que esa visera, para que teña unha certa funcionalidade, tería un tamaño importante que transmitiría unhas cargas para que a estrutura actual debe estar moi preparada. Nada máis, e gracias pola súa proposta. Señor Vilas, para rematar. Gracias, señor alcalde. Bueno, vamos a ver, gracias por estas palabras do señor Doval. Considero que sí fai falta esa visera. A nós nos preocupa máis a protección das persoas maiores que teñen discapacidade e que non poden chegar pois ben polos seus propios medios e necesitan de outras persoas para chegar ao hospital. Preferimos isto, a presentar este tipo de proposicións, a que se solicite a protección de concelleiros ou a dimisión de concelleiros ou a revisión de locales do mercado municipal. Considero que esta é unha demanda dos usuarios do hospital e nótase que vostede, pois, gracias a Dios, non ten dificultades de accesibilidade. Se vostede necesita unha visera, pois cómprea, señor Mariño. Gracias. Pois, se lle parece, pasamos a votar a proposta do señor Vilas. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Pois queda aprobado por 14 votos a favor, 7. Punto é unha proposición de Suma Ribeira presentada polo señor Ferrón sobre a accesibilidade, servicios sociales e inclusión de presupostos participativos cara aos presupostos deste ano. Ten a palabra. Perdón, que non dera isto. Ben, en consecuencia con algunhas das liñas programáticas de Suma Ribeira, pois presentamos tamén esta proposición. E ben, que abrangue tres temas fundamentais, comezando pola accesibilidade, tres temas que para nós consideramos fundamentais, non? E que son, vamos a ver, con respecto á accesibilidade, a legislación é bastante clara en canto as competencias dos concellos e a hora de obrigarlle obrigas e competencias dos concellos para asegurar que, claro, que sempre que sexa técnicamente posible se fagan as intervencións oportunas para facilitar, tamén desde o punto de vista da accesibilidade, facilitar a igualdade de oportunidades ás persoas con discapacidades. Pero ben, estas obrigas e competencias que a lei marca para os concellos, tamén neste caso, non é o único caso, en moitos casos, dá unhas salvagardas importantes en canto á liberdade de actuación das institucións, en este caso a institución municipal, a hora de concretar o desenvolvemento claro e palpable destas obrigas e competencias dos concellos. E en concreto a hora de concretar presupostos que se aseguren, que vayan camiño de asegurar que se solucionen ou palíen barreiras físicas. Barreiras físicas que tamén son barreiras físicas, pero tamén son barreiras que se establecen moitas veces sin querelos, sin ser conscientes delo, son barreiras á igualdade e á integración social das persoas con discapacidades. E en este contexto é que formulamos esta proposición que, ao final,
vou pasar a ler, entón lerei este aspecto dentro da proposición. En canto a protección e promoción social, e que abrangue este concepto de promoción e protección social, abrangue o que serían servicios sociais e promoción social e fomento do emprego. Ben, cando está falando neste aspecto de servicios sociais, promoción social, fomento de emprego, moitas veces estamos falando de defender dereitos fundamentais, dereitos recoñecidos por declaracións universales de dereitos, e mesmo para a Constitución española neste campo, non? E creemos que debemos de ser especialmente sensibles en unha actuación decidida neste campo. Ben, entidades que traballan no eido dos servicios sociais, e nomeadamente a Rede Galega contra a Pobreza e a Exclusión Social, teñen reiterado a necesidade de incrementar os orzamentos que se veñen adicando por parte dos concellos a este tema, non? E xa antes, por dar unhas cifras, antes das eleccións municipais de 2015 estou falando, solicitaban de que se adicaran un mínimo de 110 euros por habitante ano nos presupostos do ano 2016. No que respecta a noso concello e dos datos que temos hasta o 2018, porque non nos temos aínda 2019, datos oficiais, a evolución desta cifra foi que no ano 2015, salvo erro, foi de 70,7 euros por habitante ano, no 2016 baixou a 64,17, no 2017 se mantivo no 64,45 e no 2018 subiu a 74,45 euros por habitante ano, o que supón nese período de 2015 a 2018 un incremento de un 5,3%. Ben, o que propoñemos nesta liña e abertos ao diálogo dentro desta corporación é que academos na mitade deste período de 4 anos para que fomos elexidos esta corporación municipal, na media provincial do 2018. A media provincial no 2018 na provincia da Coruña de 111 euros por habitante ano. E seguindo esta liña de continuidade para intentar rematar este ciclo desta corporación municipal cunha superación da media provincial galega importante. Ben, en canto aos presupostos participativos, pensamos que poden contribuir a promocionar a participación e implicación social das veciñas e a dinamización social. E é por eso que neste sentido presentamos os presupostos participativos, sendo a nosa proposta que con respecto a estes 3 puntos, no primeiro, a accesibilidade que se consigne nos orzamentos municipais de 2020 a cantidade de 100.000 euros específica para investir en mellorar a accesibilidade dos espacios públicos existentes e un mínimo desa cantidade de 25% que sexa executada será decidido entre as persoas con problemas de accesibilidade do Concello. Que nos orzamentos de 2020 se consigne para servicios sociais... Remate, señor Ferrón, por favor. Bueno, pois remato a proposición, como xa teñen todos os integrantes desta corporación, pois xa saben en que términos se refire e a que se refire, e isto é o que me fun capaz de aproveitar o tempo que se me concedeu para expoñela. Moitas gracias. Gracias, señor Pérez Barral. Ben, pois, dentro do BNG, bueno, vamos por pasos. Con respecto ao primeiro punto, onde se fala dos investimentos e mellora da accesibilidade, bueno, vai por diante que o BNG sempre traballou o tema da accesibilidade en todas as súas actuacións, non? Mais que, bueno, tamén temos o Concello de Ribeira ten un plan de accesibilidade no que participaron as entidades referentes nesta materia e que foi aprobado por unanimidade, se mal non lembro. Con respecto a este tema da accesibilidade, máis que destinar 100.000 euros de forma específica para actuacións puntuais en materia de accesibilidade, eu, señor Ferrón, propóñolle que se poida facer unha emenda que consideramos que pode ir nesa liña na que se poña que o Concello de Ribeira en todas as súas actuacións terá todas as súas obras terán accesibilidade universal.
Digo isto porque dentro do BNG apostamos máis polas plataformas únicas e non por rebaixar puntualmente pois algúns bordillos ou demais, non. Sí que pode haber esa partida de urxencia de 100.000 euros que pode ser positiva para eses casos de emerxencia puntual que non están orzamentados e que non están disponibles para facer unha grande obra, pero que sí que contribúen a mellorar a accesibilidade das persoas, non? É unha proposta que lle fago, se despois quere considerala, xa o comenta. Con respecto aos orzamentos municipais, dentro do BNG reunímonos co Departamento de Servizos Sociais hai escasamente un mes. Segundo nos comentaron a xefa de departamento e tamén os demais traballadores e traballadoras desa área do Concello, segundo que nos din elas, é que a cobertura en servizos sociais no Concello de Ribeira é completa. Pola nosa parte non teríamos ningún tipo de problema en aumentala. Consideramos que aumentar o financiamento en servizos sociais sempre vai a contribuir a unha mellor dotación de servizos ou de persoal para atender as necesidades das persoas. Con respecto ao último punto dos orzamentos participativos, vostede ben sabe que dentro do BNG sempre pulamos porque os orzamentos do Concello fosen de maneira participativa, ou cando menos unha parte importante. Tamén unha achega que tamén se quere ter en conta é, en vez de dicir que o 5% do orzamento de 2020 sexa dedicado a investimento, que cando menos un 5%, porque consideramos que eso sería un tope mínimo no que se pudera empezar a facer os orzamentos participativos, non? E tamén consideramos que os orzamentos participativos deberían desglosarse por parroquias, é dicir, que sexa as veciñas e veciños de cada parroquia os que decidan os seus propios investimentos ou a prioridade nos investimentos da súa parroquia, porque son eles e elas os que mellor poden coñecer as necesidades dese lugar, non? Pola nosa parte, máis nada e moitas grazas. Gracias, señor Pérez Barral. Señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Bueno, ante esta proposición temos que comentar que consideramos que habría que sentarse para facer un borrador de presupostos. Aquí considero que se está poñendo o carro antes dos bois, como decía un compañeiro antes, que unha vez visto o borrador de presupostos será o momento para analizar se propoñemos novas partidas ou non, e que non se pode opinar sobre feitos intansibles neste momento, non? Recordar que gracias ao Partido Socialista no 2015 se incrementaron as partidas en gastos sociais neste Concello de Ribeira. Sobre a partida de 100.000 euros non a consideramos ben explicitada, senón que deberían de ser os técnicos municipales en cada momento que decidiran o gasto a donde ten que ir. Sobre os orzamentos participativos, consideramos que a idea está ben, pero mentras non haxe unha rede veciñal asociativa, os orzamentos participativos son unha perda de tempo. Se pode apoiar a aprobación de cara ao 2021, pero previamente hai que asegurar un compromiso do Concello de darlles unha información veciñal previa e da existencia dunha verdadeira rede de asociacións veciñais participativas. Sería moi democrático ver como a Asociación de Palmeira, a Asociación de Veciños, apoia unha inversión necesaria, por exemplo, na parroquia de Corrubedo. Mentras tanto, estamos os grupos políticos recollendo peticións dos veciños e creo que somos representantes e recollemos as queixas ou peticións dos veciños como se merece. Gracias. Gracias, señor Vila. Señora Pon. Gracias. Ben, señor Ferrón, primeiramente agradecerlle a súa preocupación por todo o eido dos servicios sociais e da accesibilidade e por preocuparse tamén por introducir esos elementos de participación dos habitantes no tema de inversións a realizar. Ben, se comentaba aquí que en este ayuntamiento xa existe un plan de accesibilidade aprobado e que do que se leva xa ha feito moitas actuacións. Non cabe dúda que todavía quedan actuacións por facer. Nós
Estamos de acordo con que se vai avanzando en este eido, e canto máis asiña non cabe dúda que mellor, pero queremos tamén facer fincapé neso que facía referencia o señor Barral, que en todas as obras de nova execución, que sabemos que nos proxectos xa teñen que cumplir esa normativa que está establecida por lei de que deben de reunir esas condicións de accesibilidade, hai moitas outras obras que vemos no día a día que se van executando e que moitas veces é por non estar atentos, por fallos, por descoidos, polas razóns que sea, que se lles pasa por alto deixar habilitado ou ben habilitado esas accesibilidades. E aí é donde xa está vendo importantes inversións dos que hai que estar pendientes e o que se lle digo tamén, pois como responsable desta corporación, a calquera membro e a calquera cidadán da calle que cando vexa unha obra que se está executando, que vexa que vai ter problemas de accesibilidade ou que considera que non se está deixando axeitadamente, por favor, que o poña en coñecemento do Concello canto antes para evitar situacións. Esas obras de arranxos que comentábamos ao primeiro, cando se trataba o tema de Viacua, señor alcalde, que calquera empresa concesionaria ou calquera outra empresa que está actuando na vía pública que velar, estar moi atentos en que non se entorpeza esa accesibilidade, porque se calquera persona pode ter dificultades, imaxinémonos todos na situación de personas que teñen que desplazarse en cadeiras de rodas ou que teñen que desplazar carritos e outras cuestións. En canto ao tema da cobertura que fala vostede de esos presupuestos de servicios sociales, os servicios sociales abarcan, digamos que, un abano moi amplio de servicios, vale? Non podemos centrarnos solamente en ese mundo da dependencia, ou da discapacidade propiamente dita, sino que, para min, política social é tamén apostar por esas políticas educativas que traballan, digamos que, na inclusión ou nese tirar para que eses rapaces non se nos queden atrás, para que esas familias, apostar por esas políticas de emprego ás que vostede fai referencia na súa moción, para conseguir que esas familias se integren. A mellor política social, sin duda, é unha política que aposte polo emprego e pola inclusión de todos os cidadáns, que ninguén se vexa como sendo perceptor de axuda sin aportar nada en positivo á sociedade, sino que eu creo que é condición do ser humano sentirse útil e sentir que aporta algo en positivo independientemente de que, como sociedade, lle teñamos e como administración teñamos que tirar deles, botar a man e, digamos que, axudalos a salir de situacións de dificultade que están. En canto aos orzamentos participativos, nos vemos de certa complexidade a esa participación. Creo que pode ao mellor fallar a operativa, igual habería que perfilalo. Ben é certo que aquí se traen por parte de todos os grupos, digamos que demandas e iniciativas que nos plantean os distintos veciños e intentamos, na medida das nosas posibilidades, intentar que esas demandas se vayan atendendo. Non somos quen de decir se ten que ser o 5% ou se ten que ser unha porcentaxe máis alta. Non somos quen de decir se esa cifra que pon vostede en servicios sociales de 111 euros por habitante é suficiente ou para todo o abano de políticas transversais que hai que cubrir se nos estaría quedando corta en eso que é apostar polo máis importante que é as persoas. Simplemente decir que estamos de acordo, que concordamos co espírito desta moción, que é de apostar por esa inclusión, de apostar por sacar a todas as persoas que estén en dificultades e intentar tirar delas e que teñan unha vida o máis integrada posible. E nada máis, simplemente decirlle que concordamos co fondo de esta iniciativa. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señora Ruiz, ten a palabra. Boas noites, gracias, señor alcalde, boas noites a todas e a todos. Para nós tamén é unha preocupación todo o que aquí se está falando, os puntos todos que puso o señor Ferrón,
somos conscientes que sempre hai que mellorar, non? Faise moito, pero sempre hai que mellorar. Sabemos que as leis están tamén para cumprir, e dende este goberno, pois así o estamos facendo. O artigo 34 da Lei de 10 de 2014, do 3 de decembro, pois fai referencia a que todas as entidades públicas, como os concellos, deben contar cun plan de accesibilidade e inmobilidade. Dende o 2016 este concello xa conta co plan onde participaron todos os veciños, grupos políticos, asociacións, veciñais e todo. Bueno, no pleno ordinario tamén do 31 de outubro de 2016 aprobouse unha ordenanza sobre ramplas en espazos públicos e edificios privados e colectivos. Este pasado ano, pois, non fai, canto fai, Mariola, que fixeste esa mesa de... En enero, pois, conformouse a mesa de peatonalización, onde participaron tamén a Policía Local, a Asociación de Empresarios, asociacións como Ámbar, Amicos, técnicos municipais, e representantes dos grupos políticos, a que vostede, señor Ferrón, pois non estuvo nesa mesa. Vale, pois con respecto aos orzamentos neste concello que invertimos en accesibilidade, creo que é máis do que vostede propón, creo que son máis dos 100.000 euros, porque aquí, cada obra que se fai, invertimos en accesibilidade. Fixemos moitas reformas e moitas obras novas que se están facendo, como foi a Rúa Lugo, que ainda fai pouco, Rúa Galicia, que están todas con plataforma única, perdón, Mariola, plataforma única, e o Parque García Ballón, que ainda fai pouco que se inaugurou a semana pasada, que é un parque de inclusión, ten uns xogos que son para nenos con diversidade funcional. Despois hai outras novas que se van a facer, como é Romero Ortiz, Rúa das Américas, Rúa da Cruz. Nos vamos a meter aí que cumpla a lei e que teña o que teña que ter para a accesibilidade. Vale, como vostede di, consideramos que é bo que sempre se vayan subindo os orzamentos para estas reformas e obras. E co punto de actuación de protección e promoción social, pois estamos de acordo en que os presupostos para a área social crezcan cada ano máis que os presupostos municipais. Pero como vostede di, ás veces é porque descoñece ou non ten tempo ou polo que sexa, o traballo ás veces se non lle dá tempo a todo, pois debería saber que os presupostos municipais rígense pola regla de estabilidade ou regla de gastos, que non se permite, non crece como un quere, non? A veces temos que seguir estas leyes. Pois decirlle tamén que dende servicios sociais, que é a parte que a mí me toca, pois que a día de hoxe ningunha persoa ten necesidades tan grandes como para... Bueno, a ver, como dicilo? A día de hoxe toda a xente que ven por ali teña axudas do risco, non teña axudas, nós, tanto como de urgencia, como si o necesitan, os atendemos o 100% e sempre con uns niveles de controlarlle, claro. Non sei, as axudas tampouco non é... Necesitan necesidades básicas, que é o máis importante, e logo despois o resto vaiselle... Pois vamos mirando o que necesitan pouco a pouco, non? Con respecto ao punto 3, pois aí, bueno, estou de acordo tamén con usted, porque nós tamén o levábamos no noso programa electoral, e, bueno, ao parecer que os grupos da corporación, pois contamos ca mesma programación, máis ou menos, e este equipo de goberno, pois, xa... Levo sempre con un pouquiño máis, puñamos un 10%, pero, bueno, eso é algo que teríamos que valorar entre todos. E, bueno, pola miña parte, non teño máis que dicir, e teño que dicirlle que lle agradezco moito que teña estas iniciativas e que, pola nosa parte, conte ca aprobación nosa destes puntos. Nada máis e gracias. Ferrón, ten a palabra. Si, moitas grazas. Vamos a ver, eu... Primeiramente, agradecer o tono constructivo que se deu a esta proposición e a como a presentamos por parte da maioría dos grupos.
bueno, constructivo por todos, que este todo o mundo de acordo, outro tema distinto, pero a postura foi, a intervención foi, supoño que todos intentarían ser constructivos. Vamos a ver. Sí que se concretaba no punto 1 que a nosa solicitude de investimento concreto, bueno, por que decir 100.000 euros ou non outra cantidade, pois toda esta cuestión son temas que se poderían falar deles, pero é que nosotros nos queríamos referir a mellorar a accesibilidade dos espacios públicos existentes, porque vamos a ver, si vamos pola liña de que todo o que se fai novo se está accesible, non vamos a agardar a que as beiras rúas de todos os sitios se fagan de novo outra vez se non son accesibles, ou si hai algunha casa de cultura, como siga habendo, descúlpeme si barro para casa, que na Casa de Cultura de Castiñeiras aínda non é accesible, por exemplo. Non é accesible para persoas con discapacidades. Non ten accesibilidade suficiente. Ben, dito isto, aquí se fixo algunha, e moi brevemente, aquí se fixo algunha intervención relacionada con que sin servicios sociais, no que é o capítulo de servicios sociais, está prácticamente todas as coberturas completas. Estarán conmigo en que en tema de servicios sociais, de promoción social, de fomento do emprego, nunca van a estar todos os deberes completos, e sempre que, obviamente, non. Entón sería unha fonte de recursos insaciable, vale? O que pasa é que, vamos a ver, haberá que poñerse unhas expectativas nesto e que mellor que fixarse se non temos outras referencias na media galega. E ben, aquí se fixo unha aportación por parte do señor Barral de que, efectivamente, que se poida poñer un mínimo do 5% dos orzamentos. Parece que máis correcta sería a versión de poñer un mínimo de, aínda que o que se quería referir con isto, é que é unha situación un tanto novidosa neste Concello, e que tamén se dixo que se fará baixo as directrices dun reglamento específico que con un procedimento a seguir que se aprobe, e entón habería que ir tamén esforzándonos en ver a experiencia como se levaba a cabo e, digamos, ir pulindo toda esta cuestión de digamos, perfeccionar o tema dos presupostos participativos, e que non nos puxemos en concreto por distintas parroquias, porque creímos que ser uns orzamentos que en principio igual remato, sí que igual necesariamente ao principio tiña que ser unha partida, digamos, reducida, unha partida humilde destes presupostos dedicada a isto, igual non podía ser suficiente, igual era suficiente ou igual non, para que se estendera a todas as parroquias, non por un ámbito de non atender a todas as parroquias, pero bueno, este é un pouco que nese sentido estaríamos de acordo en eses apuntamentos que facía con respecto a esa cuestión. E nada, moitas gracias. Gracias por aclarar un pouco os termos da votación. Sí. Bueno, vamos a ver, en canto ao que é inversións deste Concello ao ano, se executan moitos máis e se van a seguir executando. Mesmo na EDUSI, pois hai unha parte importante do que son as obras a realizar que teñen que ver co plan de mobilidade e accesibilidade, que vai a cerca dos 2 millóns de euros, e, bueno, é unha constante o intentar mellorar todo o que son as instalacións municipales. Usted mencionou unha que ten un problema importante porque é moi difícil solucionalo, salvo con elementos externos que ali tamén estarían a intemperie, non? Pero sí que evidentemente é unha eiva que ten a parroquia de Castiñeiras. En canto aos datos que vostede dou do que era ese gasto por habitante, o que foron as obrigas reconocidas, chegamos ao 86%, non ao acabar o ano, cifras sin cerrar, pero aproximadamente. O difícil é cumplir, como lle decía a nosa concelleira, co que vostede pide, porque iso vai a depender de moitas cuestións. Seguramente este ano xa o cumpliríamos solo co aumento do servicio de axuda a domicilio, porque pasamos, bueno, máis dos 300.000 euros de diferencia co que se gastaba no ano 2019. O que nós lle propoñíamos é que os presupostos ao cabo dun ano municipales pois suben un 2%, un 3%, un 4%, que sempre ao largo deste mandato suban por encima deso,
porque esa é a razón de que vayan tendo máis peso dentro dos presupuestos e incluso se algún ano temos que baixar o que son os presupuestos, que os de servicios sociales non se baixen. Por certo, os presupuestos de servicios sociales é o único departamento do Concello no que os fan directamente as profesionales en función das necesidades. O que piden, polo menos desde que eu son alcalde, é o que se pon nos presupuestos, en función pois, da experiencia que eles teñen, de ver as necesidades que hai. Eu creo que a ordenanza municipal de Ribeira é unha das máis avanzadas de Galicia, deronse desde os cheques, desde a renda básica, desde a renda básica, é dicir, unha serie de cuestións nas que creo que estamos por riba de outros moitos concellos e así queremos seguir sendo, non? Porque eu creo que no futuro vamos a ter unha demanda moito maior de eses servicios. E por último, os presupuestos participativos, como eu decía, nós levámoslo no programa, vamos ya a aprobar o seu. O difícil desto é enfocar a forma. Enfocar a forma, bueno, hai experiencias en outros lados, en unhas funcionan ben, en outras non ben, pero ten algo que ver co que decía o señor Vilas, que é a capacidade, digamos, de asociacionismo ou de que hai, digamos, en eses concellos, en esas sociedades, non? Porque senón ao final igual deciden 3, deciden 4 ou decide aquela asociación determinada, non? Eso é o complicado e intentaremos entre todos buscar unha fórmula para que, se non este ano, pois se poda nos sucesivos ir encontrando unha fórmula que directamente lle dé aos veciños a voz. Por lo tanto, é o único que lle pediría, se lle parece, e se non votámoslo tal como vostede pide, que no punto segundo pois se diga simplemente que durante este mandato todo o que é o gasto en servicios sociales crezca sempre por encima do que sería o comportamento dos orzamentos municipais. É que, en todo caso, se baixan os orzamentos municipais, que en ningún caso baixen os gastos en servicios sociales. Se lle parece? Non me parece suficiente. Agradezo o seu aquel, pero non me parece suficiente. Bueno, pois, simplemente decirle que xa estaba cumplido o que vostede pide o que é o incremento que este ano temos en servicios sociales. Con eso xa yo digo, o sea que todo o que pide vostede, salvo o 5%, xa está cumplido a día de hoxe. Entonces pasamos a votar o que é a súa proposición. Votos a favor da proposición do señor Ferrón. Pois ten vostede a unanimidade, moitas gracias. Non, perdón, abstencións, 2. 19 con 2 abstencións. Pasamos á proposición do señor Mariño, inspección e revisión dos vados permanentes e da ordenanza municipal de circulación. Ten a palabra, señor. Señor alcalde, el Partido Barranza Independiente de Ribeira, PBI, ha tenido conocimiento, a través del permanente contacto que mantiene con los vecinos de la localidad, de la posible existencia de algunas situaciones irregulares por diferentes circunstancias, o bien en el funcionamiento o en la utilización del sistema de vados permanentes para los garajes. Según nos han advertido estos ribeirenses, algunos vados pudieran no estar al corriente en los pagos de las tasas correspondientes según la ordenanza fiscal reguladora, o cuya señalización es ilegal, e incluso cuyas marcas viarias que refuerzan la delimitación del espacio prohibido tienen una longitud que excede lo necesario. Pues hay algunos que ocupan 5 metros cuando con 3 metros les sería suficiente. Por ello entendemos que se debe llevar a cabo una inspección o revisión de todos los vados para comprobar que cumplen con la legalidad. De igual modo, desde el Partido Barbanza Independiente se considera que la ordenanza municipal de circulación, en la que se recoge un apartado referido a los vados permanentes, necesita de una adecuada revisión para su mejora o ampliación de sus contenidos, para que se puedan contemplar diferentes aspectos sobre esa cuestión para dar mayor seguridad a los ciudadanos. También se debería seguir el ejemplo de otras localidades, en la que en las placas de los vados permanentes se contemple el año que está en vigor de dicha señalización, ya que hay placas que se mantienen colocadas y no están en situación legal. Otra cuestión que en el Partido Barbanza Independiente no queremos que se obvie en cuanto a los vados permanentes es que se les den facilidades también a las empresas instaladas en el polígono industrial
con el establecimiento de bonificaciones en la ordenanza fiscal correspondiente en atención a su actividad económica y por la generación de empleo. En virtud de todo lo expuesto, el Grupo Municipal Partido Balanza Independiente solicita que el Pleno acuerde instar al Ayuntamiento de Ribeira a que se realice una inspección y revisión de los vados permanentes existentes en la actualidad para que se regularice su situación, tanto al pago de tasas correspondientes y para que estén al corriente de su pago, como de la legalidad de la placa que tiene colocada y de la longitud de la línea o franja amarilla pintada en el bordillo de la acera. Y segundo, instar al Ayuntamiento de Ribeira a que proceda a revisar la ordenanza municipal de circulación en el apartado sobre vados permanentes y temporales para que se complete la normativa a aplicar. De igual modo, se solicita que el Ayuntamiento ribeirense apruebe y aplique bonificaciones en los vados permanentes concedidos a las empresas instaladas en el Parque Empresarial de Sarás por la actividad y empleo que generan en este momento. Nada más por ahora, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Grupos que deseen intervir. Señor Ferro. Sí, boa noite. Non temos conocimiento, non teño coñecemento de como está levándose adiante na actualidade a labor de vixianza ou de fiscalización, de control deste tema dos vados permanentes por parte do Concello. En todo caso, como non temos conocimiento desto e con esta salvedade, sí que a grandes rasgos nos parece correcta esta proposición, en canto que sí que creemos que debe haber un control sobre eso e que, bueno, e deben de ser os criterios claros e de renovación anual e de todo este tema de ocupación, de metros de ocupación dos vados, isto, creemos que é unha cuestión interesante, xa digo, supoño que se nos expoñerá posteriormente, de saber como está actualmente funcionando o control por parte do Concello deste tipo de situacións dos vados, de límites para aparcar. Ben, o que non vexo eu demasiado claro, porque non vexo moi claro isto, é por que algunhas empresas, ou as empresas que están nos Sarás, teñen que ter algún tipo de bonificación que igual non teñen outras empresas, outras situacións, outras empresas que poden estar en outras zonas que non estén no polígono de Xerás, ou outro tipo de actividades. E entón, ese aspecto concreto, pois, non o entendo demasiado. Pero que outro, a grandes rasgos, sí que creemos que neste como noutros temas, sí que é importante de que non existir que se faga un control desa regulación e do cumprimento desto e que posiblemente, non, posiblemente, eu digo así a saber popular, e sin que se me pidan datos concretos a ese respecto, creo que ás veces, igual por parte de algunhas veciñas ou veciños, pois igual se procede a veces a pintar de amarillo o seu bordillo, que sexa, sin que creo que a mellor haxe excesivo control. Eu do que percibo así, a ollo do que pasa no Concello, pero igual estou eu equivocado respecto desto, non? Pero sí que é un tema que é importante, non? Porque de aí se poden derivar situacións de agravos comparativos ou de dificultade de aparcar de outras persoas en algo que a mellor poidera eu querer que o meu vado persoal da miña casa pois tivese unha comodidade de entrada peculiar ou importante. E nada máis, moitas gracias. Gracias, señor Ferrón. Señor Vázquez. Gracias, señor alcalde. Bueno, señor Vicente Mariño, efectivamente, o grupo do BNG, o Grupo Nacionalista do Bloque Nacionalista Galego, estamos de acordo en que se cumpla toda a normativa de vados, todos os vados do Concello de Ribeira, como non podía ser de outra maneira. Por lo tanto, ese é un punto que imos a apoiar. Agora ben, inda que vostede, na súa exposición de motivos, non é algo moi concreto, dice, de la posible existencia, algunos vados pudieran non estar, pero bueno, se hai a sospeita, que se revise.
Fala vostede da ordenanza municipal. Según a información que eu teño, a ordenanza municipal foi modificada no ano 2018, pero efectivamente, se hai que volver a modificala, porque se ve que é preciso e necesario, pois que se faga. Tampouco temos ningún problema en ese sentido. Agora ben, eu lle pediría que puidéramos votar esta moción por puntos, porque eu estando de acordo co primeiro punto, no segundo punto, pois me pasa, pois como lle pasou, por exemplo, ao señor Ferrón, pois que teño as miñas dúbidas, porque creo que incurriríamos seguramente, e seríamos inxustos, nun agravio comparativo, porque as empresas do Xarás ya hai que facer unha bonificación e non outros negocios que tamén crean emprego, que mellor son máis pequenos, pero tamén tirían dereito a esa bonificación. Entramos en unha dinámica de uns sí, outros non, parece que os grandes sí, os máis pequenos non. Non creo isto axeitado. Por eso lle pido que, se lle parece ben a vostede, pois que se poida votar por puntos. Mais nada, moitas gracias, señor. Gracias, señor Vilas. Gracias, señor alcalde. Señor Mariño, xa se ve cal é a súa preocupación. A súa preocupación son os vados, tanto permanentes como temporais. Está moi ben. E, ademais, advírtenlle os ribeirenses. Non sabemos se en galego, en castelán, en inglés ou en ruso. Bueno, pois mire, di aquí usted 2 puntos. Eu diría que son 3. O primeiro, estamos a favor da revisión dos vados permanentes existentes na actualidade dentro da cidade. No segundo, de instar ao Concello para que proceda a revisar a ordenanza municipal, pois tamén estaríamos a favor se realmente hai que completar esta normativa de aplicación. O que non estamos de acordo, e o consideramos unha demagoxia total, é no de aprobar unhas bonificacións aos vados permanentes concedidos a empresas radicadas no Parque Empresarial de Xarás. E por que non os que están en Couso, en Deán, en Rúa Cordieiro, en Insuela, en Corrubedo, que son empresas como outras calquera. En ese punto non vamos a estar de acordo. Usted dirá se quer votar por puntos ou en integridade. Gracias. Gracias, señor Vila. Señor Reiriz. Gracias, señor alcalde. Boas noites a todos. Bueno, a nosa ordenanza de tráfico foi modificada no 2018, co ditame favorable unánime de todos os membros da Comisión Informativa de Mobilidade e Seguridade Cidadá. O obxecto desta modificación foi proposta daquela para darlle cobertura legal ás novas zonas de estacionamento exprés e tamén para poder realizar o control mediante o novo sistema de cámaras instaladas no vehículo policial. Nada impedía chegar propostas para outros cambios nesa norma e nese momento ninguén o fixo. Estamos abertos sempre a outras propostas novas. Manifesta no seu partido o señor Vicente que ten contacto permanente cos veciños da localidade e por medio deles ten coñecemento do funcionamento irregular dos vados e cita os seguintes. Algúns non están ao corrente de pago das tasas ou sinalización é ilegal e incluso as marcas viarias teñen unha longitude que excede o necesario. O Servizo Municipal de Recadación e Tesorería xestionan e vixilan o debido devengo das tasas municipais. O funcionario vixente de rentas inspecciona e revisa os casos que sospeite como irregulares e a Policía Local actúa igualmente de oficio no seu patrullar rutinario. Para a concesión de licencias de vado, tense sempre en conta o informe policial local, pois é un requisito expreso recollido na ordenanza de tráfico, artigo 14 primeiro. Neses preceptivos informes policiais se comproba se o solicitante cumpre ou non cos condicións para a súa concesión, o número de metros do portal, e así foi falta reforzar a señalización con marcas viarias e canto espazo prohibido resulta necesario pintar. Todo elo hai que ter en conta varios factores, como son a configuración da vía, por exemplo, se é estreita, se hai construcións que dificultan o tránsito, o tipo de vehículos. Así, por exemplo, hai garaxes que poden precisar moito máis metros de línea amarilla que é o ancho do seu portal. E un claro exemplo é unha persoa que ten unha embarcación, que é un mariñeiro, que é un percebeiro, ten un portal de 2-3 metros, pero necesita entrar coa embarcación enganchada no remolque. Entón, podese pintar incluso hasta 5 metros. Non solamente o ancho do portal. Moi ben. Por outro bando, vostede opina que a ordenanza de tráfico necesita ser mellorada. Non o dudamos en absoluto,
contamos coa colaboración de todos para poder expoñer as situacións con melloras. Posto que todos estes aspectos son considerados que a maioría dos concelleiros de aínda non fai 2 anos non precisa ser moi revisada porque daríamos tamén a incurrencias cos cidadáns. Sobe das placas de vado dicir que únicamente o Concello a suministra e recolle se se dan de baixa. Concretamente, esas placas se corresponde coa sinal reglamentaria R308E e, por ende, necesariamente ten que indicar o número de licenza. Convén ter en conta que o non cumplir coa obrigación de ter o vado permanente, instalar calquera sinalización non autorizada polo Concello, ou non estar ao día no pagamento desa taxa, está tipificado como unha infracción grave, que pode chegar hasta os 200 euros. Ora ben, todo aquel que teña o vado legalmente posto, hai que respetarlo. De feito, algún deles, que eu sepa e recordo, teñen constantes problemas casi diario e hubo que poñer incluso unhas jardineras para reforzalo. As cales se moven bastante a menudo, dependendo da descarga do camión, como sea, se máis grande ou máis pequeno. Ese é o primeiro punto, onde estamos a favor, e votaremos a favor seguramente. Coincidimos no noso partido, tamén co resto dos 8 partidos que están aquí representando. No segundo punto non entendemos como melloraríamos, como lle bonificaríamos as empresas do polígono e deixaríamos as 8 de lado. Que criterio fundaríamos para comunicar as 8 empresas que a unhas si lle damos bonificación e a outras non? Aparte deso, a lei das haciendas locales 2/2004 do 5 de marzo di ben claro que se podría bonificar, pero tendo sempre en conta criterios genéricos de capacidade económico da propia empresa. Si máis nada, se está disposto a votar por puntos, apoyarémoslo no segundo votaremos en contra. Máis nada, moitas gracias. Simplemente por aclarar ao señor Ferrón algunha pregunta que facía, o vigilante de rentas, entre as cuestións que ten, é precisamente vigilar vados permanentes. Cando un veciño solicita a baixa, vai e se lle saca o que é a sinalización exterior. Se non solicita a baixa, automáticamente se vai renovando cada ano, polo que si, digamos, hai algún tipo de cuestión que denuncia o señor Mariño, deberíase seguramente algunha falsificación desas placas como a forma máis posible de facelo, porque de outra forma non vemos que se poda producir. Simplemente como aclaración, porque eu pregunto. Señor Mariño, para rematar. Señor alcalde, señor Reiriz, me gusta que responda usted, porque estoy seguro que como concejal del área pertinente de la que estamos hablando, estoy seguro que usted entiende de vados, de líneas amarillas, etcétera, etcétera, etcétera. Y estoy seguro que los demás concejales también. Miren ustedes, pagar por los vados o por cualquier otra tasa no es gusto de todos, hasta ahí estamos de acuerdo. Pero en el tema de los vados somos conscientes de que hay bastante picaresca. La picaresca va desde el pintado, como estábamos diciendo, de esas líneas amarillas en sus garajes, como la colocación de placas no legales. Señor Reiriz, si son 3 metros, pagará por 3 metros, pero si hay que poner 5 metros, también tendrán que pagar por 5 metros. En placas, espero que no haya placas de Amazon por Ribeira o de otra entidad. Mire usted, mi pregunta es si se están controlando esos vados, si existe algún modo de controlar esos vados. Si ese vado está al corriente de pagos. Es más, creo como sugerencia que cada placa debería tener una identificación del año en curso, con el número de vado, para que se vea claramente que es un vado actualizado. Como saben ustedes, el vado tiene unas medidas y también estaría bien que vigilasen aquellos vados que, aparte de la superficie adjudicada, a lo mejor aumentan dicho vado. El control que tiene hoy la policía para ver si ese vado está al corriente, in situ, delante de ese vado, creo que a día de hoy es difícil. En este momento, creo que la policía local no puede controlar in situ, repito, si ese vado está al día. ¿Puede revisar la policía eso, señor Reiriz, actualmente? Yo creo que no. Mire usted, señores concejales, señores del equipo de gobierno, ocúpense de dar las órdenes correspondientes para renovar esas placas, que a veces también puede haber placas antiguas.
actualicen en tiempo real los vados en vigor, para que así la policía local pueda actuar en consecuencia. Que se especifiquen los metros de vado. Las placas, hoy en día, todas las que he visto yo, no se está especificando el número de metros en la placa. Por lo tanto, me dicen ahora ustedes respecto a mis peticiones, aquí las peticiones de este grupo, en el punto 1 parece que hay quórum o consenso suficiente. En el punto 2 yo ya sabía que podía dar tal. Hay un punto 2, señor Vilas, y un punto 2b. En el tema de lo de las bonificaciones elevadas. Pero bueno, yo, señor Vilas, si hay ese tema, y el señor Reiriz, si hay ese tema por el tema de las empresas, por esa bonificación, porque hoy en día, como hablábamos antes de la empresa Ferrín, en el momento que salió de ese tipo de empresas, tenemos que ayudar, llame la empresa como le quieran llamar, a los que generan hoy en día trabajo, que vienen duras por el camino. Por lo tanto, yo les diría que si tanto problema ponen en este momento a ese 2.b, por eso, señor Vilas, van dos metidas en una, pero ese 2.b de las empresas situadas en Sarás, yo estaría de acuerdo en que corregimos eso de Sarás y con la ordenanza fiscal correspondiente en su momento podemos incluir a todo tipo de empresas que hoy en día que estén generando trabajo, empleos, que podamos bonificar esos garajes de esas, si quieren aceptar así ese, señor Vilas, ese tema. Si no, pues bueno, yo si me quieren votar en ese punto en contra, yo soy una persona muy demócrata y escucho a todos y no tengo inconveniente en que se vote por puntos. Si quieren arreglar eso y poner en vez de Sarás, poner empresas y regular eso por la ordenanza correspondiente, pues bueno, pues se puede votar así. Si no, pues bueno, si se quieren votar por puntos, pues yo no tendría inconveniente. Nada más, muchas gracias. Gracias, señor Mariño. Vamos a ver. As bonificacións de tipo fiscal só se poden facer por razóns de capacidade económica ou renda. É dicir, usted cree que estamos para rebaixarlle o 50% igual a unha empresa que pode facturar 500 millóns de euros ou que pode facturar 60 millóns de euros, que as hai en Ribeira, é dicir, é que non nos lo permite a lei. Entonces, justificar ahora, traerlle o registro mercantil ou as ganancias o que declararon de sociedades para ver se pagan un vado ou non vado, cando supoño que do número de usuarios as empresas son os que menos, porque o vado seguramente o 90% teñen os particulares, non parece lógico, pero sobre todo é que non é legal. É dicir, non lle podemos, porque, pois a todas as empresas el 50%. Se pudera ser así, pero todo o que ten que ver co que son tasas, impuestos, pois ben regulado por lei, ou as exencións, bonificacións, ou ben sempre por motivo de razóns económicas. Por lo tanto, non sei o que pretenden ese punto, se mo explica, pasámoslo a votar, ou senón simplemente por partes, como vostede diga, por puntos. Pois entonces dividimos a proposición por puntos, votos a favor. Como le he dicho al señor Vilas, hay el 2A y el 2B, si quiere, hasta el tema de las tasas, pues bien, pero hay la primera parte, que es revisar la ordenanza municipal de circulación sobre los tamaños temporales. Si quiere, si no, pues con los dos puntos tal como está. Non, eu non teño inconveniente en votarla, en todo caso para eso está o que o leven á mesa de peatonalización que leva asuntos de tráfico e non hai ningún inconveniente. Vamos a ver, é que eu non creo que ningún grupo dos que estamos aquí teña ningún inconveniente. Se vemos algunha eiva no que é a ordenanza, cambiala. É dicir, ter unha ordenanza que non funciona ou que non estemos de acordo, entonces si quer votamos a parte A e a B, a mí tamén me... Entonces, instar al ayuntamiento que proceda a revisar la ordenanza municipal, correcto. Eu diría na propia mesa de peatonalización, se lle parece. O señor Pérez Barral quería decir algo. Sí, por facelo máis fácil, ese punto 2, o comezo pode ir xa co primeiro. Vale. Así apróbase todo dunha vez, deixase o último. Pois é igual. Entonces, punto primeiro, incluindo o que se revise a ordenanza municipal, votos a favor? Unanimidade. Punto segundo, que é o tema de bonificacións ao Parque Empresarial de Xarás, votos a favor?
Votos en contra? Pois este punto segundo non queda aprobado. O primeiro son as 12 da noite. Agradezco a todo o mundo pois a súa actitude en este pleno.